Moi bons días a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de agosto, no día propio do mesmo, o último venres de mes. Damos a benvida á secretaria accidental que está facendo de secretaria hoxe, a Fátima, que todos coñecedes e que leva un mes sustituindo ao secretario. E teño que dicir que está funcionando a secretaría moi ben, moi ben, moi ben. No, eu non digo eso. Eu digo que está funcionando ben, que normalmente cando unha persona non é o titular, pois cando chega sustituindo a alguén, pois ten unhas certas dificultades. E teño que dicir que así é. Moitas gracias, porque ela está levando o seu departamento e a maiores a secretaría. Por lo tanto, ese agradecemento público que lle fago, porque non deixou de lado o seu departamento. Entón, está levando a secretaría e o seu departamento. A directiva onte tiña reunión e non foi. Porque onte tiñamos reunión aquí do padroado, estuvo aquí e non foi a directiva do balonmano. A directiva xa foi vice, non sei quen máis. Agora hai moita xente involucrada, ten que funcionar a cousa ben. Ben, tal e como falamos os portavoces agora antes de comezar o pleno, vamos a intentar, para non convertir o pleno moi tedioso, vamos a intentar que as intervencións das mocións sexa unha polo grupo, excepto, en vez de dúas, unha por grupo, é dicir, 5 minutos por cada grupo, excepto o propoñente, que despois cerra o que digan os distintos grupos, e logo xa me toca falar a min e xa cerramos os puntos. O resto dos puntos, eu pediríavos, tal e como falamos, que o das modificacións de crédito e por aí que pasen o máis rápido posible, e logo despois o resto, xa obviamente co sistema normal, 5 minutos, 3 minutos, segunda intervención e peche. Eso irá tanto para o plan de acción da axenda urbana, como para o recoñecemento de honras, para esas dúas. Entón, quedamos en que esas dúas, normal, o punto 9 e o punto 10, digamos, normal como sempre, e o resto, pois, quitamos a intervención segunda, que, como sabedes, será de 3 minutos. Sí. Sí, bueno, falamos os 5 minutos e os 3. Ou credes máis? Bueno, non sei. Ben, pois 5 e 5. 5 e 5 a xenda urbana, Raquel. Ou se credes 8 e 3. 8 e 3, 8 a 3, veña. 8 a 3, vamos alá. O punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta número 9 do 2022 da sesión ordinaria celebrada o 29 de xullo. Algúnha intervención na mesma? Sí. No, pero eu pensei que... No, pero di que... Pero logo eu entendí mal, pero falamos agora o primeiro, se poñamos de quitar unha... Bueno, a ver, parece vos ben, eu que... Ben. Non me toledes moito. Vale. Venga, vamos alá. A aprobación da acta de sesión anterior, hai unha alegación a mesma, entón votamos. Votade, por favor. Estamos votando a acta. Fernando, non me sale aquí a votación túa? Dalle así, aí, agora xa está. Román non vai vir en todo o pleno, non ven. Entón estamos 20, votos emitidos 20, si 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. Vamos co punto 2. Decretos da Alcaldía, dación de conta
Ao pleno ten a palabra a señora secretaria. Espera que che non douche agora. Tes a palabra, Fátima. Darse conta da relación de decretos presentados na Secretaría desde o día 26 de agosto ata o día da convocatoria das comisións informativas. A relación está a disposición no expediente e poden obter copia todos vostedes dos decretos que desexen. Moitas gracias. Imos co punto 3. Outra dación de contas. Dar conta dos informes de morosidade do período de pago medio do Concello de Lalín do Padroado Cultural de Lalín correspondentes ao primeiro e segundo trimestre de 2022. Ten a palabra a señora secretaria. Inclúese no expediente de dación de conta os informes de morosidade do primeiro e segundo trimestre de 2022. Respecto do primeiro trimestre, o PMP global é de 24,20 días, 24,24 para o Concello, 18,24 para o Padroado. Respecto do segundo trimestre, o PMP global é de 11 días, 10,99 para o Concello e 12,42 para o Padroado. Moitas gracias, Fátima. O punto 4 é expediente dación tamén de contas ao pleno das subvencións concedidas ao Concello de Lalín pola Deputación Provincial de Pontevedra ao abeiro da liña 1 de investimentos do Plan Concellos 2020. Isto son reinversión de baixas que houbera. O Plan Concellos 2020 son a reinversión das baixas. Ten a palabra a señora secretaria. Trátase dun mero requisito recollido nas bases que rexen a subvención e a reinversión das baixas que se empregou para a adquisición dunha carretilla elevadora e unha mellora de obras de drenase en Goiás. Xa se dera conta a Xunta de Goberno local e ora procede a dar conta ao Pleno para cumplir co trámite. As bases están no expediente se os quixeron consultar para ver tanto as inversións que se acometeron como a obrigatoriedade da dación de conta. Moitas gracias. Imos co punto 5. Expediente de modificación de créditos número 4, anulación parcial do expediente. Ten a palabra a teniente alcalde e concelleira de Facenda. Bos días. No pleno da Corporación que se celebrou o 29 de abril aprobouse un expediente que era para a concesión dunha subvención nominativa á Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui para o programa do desenvolvemento de vacacións en paz. Transcorrido o plazo, esta modificación entrou en vigor, fíxose a oportuna divulgación e se contactou tamén cas familias que previamente habían manifestado o seu interés en facer a acollida, pero por distintas razóns non puderon levarse a cabo esa acollida e, polo tanto, o que se procede, polo cual se trae este pleno, é para a anulación total do crédito habilitado por importe de 2.670 euros. Non ten máis nada. Eu, se vos parece aos grupos políticos, aos tres, podemos falar dos tres expedientes de modificación de crédito e votamos despois por separado. Entón, fala dos outros dos expedientes de modificación de crédito. Está de acordo? Sí, pero hai que votarlos por separado, creo, por culpa do sistema este. Explico os outros dous. O punto 6 e 7. Sí. O seguinte expediente de modificación de créditos, que é o 8P, este é un expediente onde están unha relación de actuacións que se van a levar a cabo unha vez que entre en vigor este expediente. Este suma un total destes remanentes o importe de 447.260,64. Son distintas actuacións que, por dar dun xeito agrupado, podemos decir que unha parte son taboleiros de anuncios nas parroquias de Lalín e Ximnasia no rural, que van directamente para o rural e que suman un importe de 77.277,50. Outra serie de actuacións, como son o local social no polideportivo, a adquisición de bancos para colocar en distintas zonas do Concello, coberta das pistas de petanca, protección e sinalización nas rúas Joaquín Loriga principal e o entronque das rúas de Montefaro, que tamén está agrupado, suman un total de 206.846,01. Hai tamén incluído neste expediente unha serie de actuacións que son necesarias para levar a cabo o mantemento desta casa, da casa consistorial, que é o sistema de adquisición de alimentación ininterrumpida na sala de máquinas da casa consistorial e reformar tamén a sala de caldeiras do Concello de Lalín para que cando chegue o inverno que
que este funcionando en perfecto estado. Esas dúas incorporacións suman un total de 60.766,28. E logo xa hai unha serie de actuacións por importe de 102.360,65 que van destinadas a unha subvención da Asociación Galega de Operadoras Artesanais de Alimentación para o desenvolvemento da primeira feira de artesanía da cervexa. Tamén para material técnico para a Policía Local e para suplementar a achega municipal para facer frente á segunda liquidación do ano 2022 para o confinanciamento das escolas infantís, ademais tamén dun tanque móvil de gasóleo para a Brigada de Obras. Xa están incluídos. O 9 ya ven. Xa o mencionei, co 9 é o entronque das Rúas Montefaro, unha actuación que... Intervimos xa polos tres. Bloque Nacionalista Galego, non intervén. Polo PSOE? Non? E Compromiso? Non. Entón vamos a votalo. Votamos, moitas gracias. Votamos en primeiro lugar o punto 5, a modificación de créditos, a anulación do tema dos saharauis porque non se produciu tal. Entón, o punto 5, votámolo. Fernando, non me sale o teu. Debe estar atrás. Ahora sí. Votos emitidos 20, sí 20, non abstencións 0. Por lo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto 6. Modificación de crédito número 8. Votamos. Mariluz, non me sale o teu. Vale. Votos emitidos 20, sí 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto 7, expediente de modificación de crédito número 9. Votamos. Votos emitidos 20, sí 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. Moitas grazas. E imos co punto 8. O punto 8 son os festivos locais. Os festivos locais, para non nos complicar a vida, xa sabedes que temos sempre a disquisición, se sería bo poñer o luns despois da feira do cocido, de festivo, e logo poñer un dos das festas de Lalín, pero para sempre sabedes que hai controversias, as empresas teñen preparado algunhas delas, e o lunes o martes das festas para fazer algún tipo de actuación con respecto ao seu persoal. Por lo tanto, nós aquí eu creo que estamos a final de legislatura, a final de mandato, perdón, que non é un momento de abrir este debate, por lo tanto, aquí o que se propón é o de sempre, lunes e martes dos Dolores. Intervencións? Paco? Vos, non? Rafa, non. Votamos, entón, os festivos locais. Perdón. Votamos. Medela, non me sale o teu. Agora. Begoña. Votos emitidos 20, sí 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. O pleno este vai rápido. Hasta aquí. Se o pleno vai rápido, hasta aquí. Ben, imos agora co punto 9, aprobación do Plan de Acción Local da Xenda Urbana. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo, Raquel Lorenzo. Bos días a todos e a todas. Hoxe traemos a aprobación un expediente que é unha folla de ruta para este goberno e para os que veñen que marca, pois eu creo que unha liña estratégica de por onde debemos camiñar no futuro de Lalín como concello e como pobo e o noso rural como entorno natural, medioambiental e productivo. Vai por diante que esta xenda urbana e o Plan Estratégico de Acción Local que acompaña pois nacen de varias accións na que este goberno comezou a traballar fai máis dun ano ante a necesidade de contar pois, con estes documentos que ao final van a ser a clave para acceder a axudas futuras da Unión Europea, axudas FEDER, EDUSI e un longo etcétera. Cronolóxicamente, primeiro empezamos coa contratación da redacción do borrador da Xenda Urbana, que se elaborou desde o mes de maio do 2021
e ata finais do ano pasado, que foi cando se entregou e se solicitou a subvención ao Estado. Este documento foi elaborado pola empresa EOSA, que é unha das empresas máis importantes galegas. Segundo, coa redacción dun gran proxecto da Axenda Urbana para solicitar esa financiación para a elaboración da propia Axenda e o PEAL. Un gran proxecto que creo que podo decir que foi un gran proxecto porque o Estado elixeu-no como proxecto piloto e dotou-no con 150.000 euros, co que a aportación municipal foi mínima. Decirlles que se presentaron máis de 1.000 en todo o país e foron elixidos só 120. E desas 120 só foron 9 en Galicia. Voulles a citar porque eu creo que é importante la LIN que este no medio, porque as outras son Coruña, Vigo, Santiago, Lugo, Pontevedra, As Pontes, Paradela e Tui. Entonces, la LIN é o único concello que recibeu esta subvención de un concello entre 20.000 e 50.000 habitantes. En terceiro, xa coa propia elaboración da Axenda Urbana e do PEAL, no que se traballou os últimos meses coa participación de varios sectores e no que se convidou a participación cidadana, incluso aos grupos políticos da oposición. Deste traballo de máis dun ano en torno á Axenda Urbana naceron uns documentos estratéxicos que son os que hoxe traemos á aprobación e que creemos, volvo a repetir, teñen que ser unha folla de ruta cara ao futuro do Lalín e dos lalinenses. Quero lembrarlles que este documento ten unha parte política importante, obviamente, a que se invitou a participar a toda a corporación, pero tamén ten unha parte técnica que aínda pode ser máis importante todavía. Unha parte técnica na que participaron os funcionarios do Concello, vencellados aos distintos sectores que conforman esta axenda, e tamén os técnicos expertos en directrices europeas, como son a empresa Tech Friendly, que é a encargada de adaptar e axustar as propostas feitas polos nosos técnicos e polos equipos políticos e as directrices de Europa. É moi importante que este documento conte co máximo respaldo posible da corporación, polo que xestos xenerosos de colaboración como de compromiso por Lalín axuda aínda máis a darlle este empaque a este traballo, a darlle unha visión de máximo consenso hacia o futuro e que sexa un plan estratéxico do Concello de Lalín e non dun grupo político só. As accións e as directrices que marca a nosa Axenda Urbana e o PEAL van a nacer como mínimo co respaldo das 3/4 partes da corporación, o que implica que é un documento serio, ben traballado e, sobre todo, que recolle as sensibilidades dunha parte moi importante da nosa vila e do noso rural e que pode ser esa folla de ruta necesaria para dicirlle a Europa por onde queremos camiñar. Sen estenderme moito, porque sei que todos vostedes leron, participaron, estudiaron este documento, este marco estratéxico, eu só vou a destacar as cuestións máis importantes, as propostas neste documento final que nos parece as máis importantes para seguir adiante. A primeira sería a volta ao rural. Este é o principal obxectivo transversal a todo o plan de acción. Tamén vai un avance no modelo de gobernanza para o deseño das áreas parroquiais, establecendo espazos comuns que involucren a varias parroquias, creando servizos de calidade e favorecendo políticas de envellecemento activo. Recolle un plan de infraestructuras e dotacións públicas no ámbito rural e o programa Vive no Rural, fomentando o acceso á vivenda no núcleo rural, as rehabilitacións e axudas para fixar poboación ou actividades económicas no noso rural. O plan de conciliación familiar e a socialización interxeneracional no ámbito rural, a restauración ecolóxica, a xestión da biomasa e rexeneración de entornos rurais, o plan de rexeneración urbana, que ten como obxectivo mellorar a calidade ambiental e paisaxística do núcleo urbano, contemplando unha estrutura urbana de Lalín e conectando e mellorando as condicións de urbanización das áreas dispersas. Aquí ten 3 eixes fundamentales, 3 pilares, que serían os núcleos tradicionais de Lalín, como o barrio de Abaixo de Don Ramiro, a reurbanización das áreas dispersas e periféricas, como son Carragoso, Feás, Villaflores e García Sánchez, e a mellora da accesibilidade e conexión interna e externa do pobo. A posta en valor do patrimonio natural, cultural e arquitectónico. A creación dun plan director de xestión municipal do patrimonio cultural e natural. Isto vai nos a permitir fomentar un turismo de calidade.
A creación dun plan de promoción de produto local, coa creación dun selo municipal de calidade, a apertura a novos mercados e a formación de produtores, o fomento da mobilidade sostible e o transporte público entre o casco urbano, o rural e as áreas recreativas, e o despregue da rede Smart en núcleos urbanos e rurais. Creo que son proxectos que, ao ir incluídos neste marco estratégico, serán prioritarios para que o noso Concello e para Europa e, por tanto, serán susceptibles de acadar algún tipo de financiación para leválos a cabo e que sea máis doado facelos. Só agardo que entendan o que significa a aprobación deste documento e voten a favor do mesmo. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco Vilariño. Bo día. Sí, coas últimas palabras da concelleira, desde o BNG entendemos o que significa a aprobación deste documento. E nesa línea me vou expresar, non? Primeiro, máximo respeto aos pactos que vostedes fagan con outro partido desta corporación. Faltaría máis. Aquí cada un ten legitimidade para facer os acordos que quere e que estime. A mesma que temos desde o BNG para decir tamén a nosa opinión ao respecto, non? E, sobre todo, hoxe, cando vexo a prensa e vexo que presentan conxuntamente Compromiso e o PP este documento, e aparte de presentalo criticando os dous ao BNG por non querer negocialo. Ben, a nosa posición é moi clara, non? Dixémola desde o principio, nós non vamos negociar co PP ningún documento, ni ningún programa, como vostede dixo, ni ningunha folla de ruta para os vindeiros anos. O noso programa é antagónico do Partido Popular. Nos entendemos que o programa do Partido Popular e este goberno é moi lesivo cos intereses dos veciños e veciñas e por iso nos antepoñemos os intereses da veciñanza frente a intereses de tacticismo político como vimos hoxe nos medios. E tamén, porque parece que aquí, bueno, pois só parece que poden gobernar uns, coa legitimidade que nos dá aspirar, e iso só poden decidir os veciños e veciñas, pois este goberno. E, polo tanto, desde o BNG, pois o que aspiramos tamén é a levar adiante o noso programa, non o programa do Partido Popular. Admito que teñen sorte, non? Porque no mes de agosto xa ter feito o programa electoral, pois teñen moito traballo feito xa para as eleccións municipais. Pero é un auténtico escándalo que se está aprobando aquí. Están dilapidando 150.000 euros, coa que está caendo e coa que vai vir, nun documento que se fai nun día, un documento que é un copia e pega, un documento que valería para calquer concello do mundo. É tremendamente xenérico, tremendamente demagóxico e tremendamente cheo de hipocresía. E tamén, claro, o seu máis puro estilo de fogos artificiais. Eu agardo que este documento se colga o antes posible. Nós, desde logo, como BNG, o imos colgar para que a xente o vexa e que se dé conta do escándalo que supón gastar 150.000 euros nun documento que non di absolutamente nada a gas, certas cuestións que son, como digo, de escándalo. Presumen de participación cidadá. Claro, é moi curioso, non? Para a elaboración do mesmo. Pero non dan absolutamente ningún dato sobre a mesma no propio documento, quedando incluso, como aparece na páxina 6, ese dato de persoas que se consultou en branco. Hasta aí chega, bueno, pois o escándalo que supón facer este documento. Deixaron en branco o número de persoas que participaron del. Por lo tanto, presumir de que é participativo, eu creo que debían dar o dato real, porque creo que é todo menos participativo. Participaron outros, desde logo a cidadanía non presuman de que participou nel.
E hai, claro, e hai algo que sí que é certo que destaca que, bueno, volve, nas poucas concrecións que ten, pois ten unha clarísima, non? E que é a volta aos proxectos faraónicos. Bueno, falamos da Gran Plaza. Nós, como veneganos, mantemos na posición que tivemos cando estábamos no goberno, e que era moi clara, non? Teño aquí o recorte da Voz, teño o recorte do Faro, onde pon o goberno critica a proposta do PP da Gran Plaza de Lalín polos motivos, obviamente, de que era un escándalo ese proxecto e, sobre todo, que a xente se imagine un macroproxecto que nin tan siquiera está tasado nos millóns que costaría facelo e que, desde logo, coa que ven pensar en obras faraónicas, a nós, desde logo, con nós non conten para iso. Que está cheo de hipocrisía. É o documento máis hipócrita que eu li na miña vida. E lles enumero por que, precisamente. Fala da auga. Neste pleno vamos falar moito de auga. Precisamente é moi curioso que recollan o tema da auga cando precisamente están dando un exemplo do que non se pode nin se debe facer. Transporte rural. Vostedes votaron en contra deso neste pleno. Semipeatonalización. Este é un modelo novo que vostedes inventaron, supoño, non? A semipeatonalización. Nós, obviamente, como BNG, temos un modelo urbano moi claro de humanización das rúas e de que o cidadán sexa protagonista e non, desde logo, os coches, pero a semipeatonalización admito que é algo que nos sorprende xa como concepto, non? Ciclos profesionais no tema da formación profesional. Tamén votaron vostedes en contra. Minicentros de día, din. Pero se vostedes anularon o centro de día que quería facer o bipartito e tiña os terreos e o convenio feito, e non hai un centro de día público neste concello. Plan de participación cidadá, pero se vostedes o que fixeron foi anular as eleccións a alcaldes de barrio. Tamén poñen camiños escolares seguros, que tamén votaron en contra da nosa proposta neste pleno. Potenciación da mobilidade ciclista, tamén votaron en contra neste pleno. Polígono, xa é máis que evidente que todos sabemos como está a ampliación do polígono. É un copia e pega descarado de outros documentos, insisto, 150.000 euros dilapidados que unha persoa o fai nun día sin ningún problema. E falan do casco, de verdade, é tan escandaloso copia e pega que falan textualmente do transporte público dentro do casco urbano. Claro, así fan moitas mencións, porque nin tan siquiera nos corrixiron a Lalín como cidade. Eu non sei se vostedes saben onde viven, pero, bueno, é bastante de risa, non? Se permiten o luxo tamén, fíxense que bueno, eu, de verdade, que me parece alucinante, e os veciños cando vexan, evitar a dispersión urbana e rehabilitar a cidade existente. Pero de que cidade falan? Pero vostedes saben onde viven, saben os problemas que ten a xente. E despois xa, o máximo dos máximos, para o ridículo deste, é que falan textualmente de identificar aquellos barrios e entornos urbanos que presenten un maior grado de vulnerabilidade social, económica e ambiental. Pero vostedes que pensan? Que estamos en Nova York, que temos barrios conflictivos, pero de verdade, pero vostedes leron o que están hoxe aquí aprobando. Pero de que nos están falando? Moitas gracias, Paco. Turno para Soé. Alba, ti. Alba Forno ten a palabra. Sí. Bueno, bo día a todos e todas. O tema da xenda urbana, pois vamos a elo. Desenvolven agora a xenda urbana gracias ao financiamento do Goberno Central co Plan de Recuperación, plan que, por certo, foi votado en contra polo Partido Popular en Madrid, dende onde, por certo, tamén neste salón de pleno se dixo unha e mil veces que non iba a chegar ningún duro a Lalín. Pois para isto veñen nada máis e nada menos que 150.000 euros, ao igual que os 8 millóns do IDAE cos que se cambiaron as farolas de Lalín por LEDs, por exemplo. Pero hai que lembrar que as súas políticas, tanto na oposición como no goberno, confrontaron radicalmente cos obxectivos que agora se propoñen nos plans de acción local de xenda urbana. Polo tanto, son uns incoherentes e demostran que todo lles vale na política.
Falan agora da xenda urbana cando fixeron política rastreira cunha cancela e apostaron e apostan por manter prioridade para os vehículos fronte aos peóns no centro do pobo, xusto o contrario do que se está a facer en todas partes. Veñen cun documento no que se fala de convertir calles en plazas, e cito literal, para despois falar de semipeatonalización. Por que non peatonalización a secas? Sexamos claros dunha vez por todas, porque dende a nosa bancada sempre tivemos as ideas claras. Levamos insistindo no mesmo unha e outra vez dende que sentamos aquí por primeira vez no ano 2019. Sabemos que o futuro pasa por aí, e vostedes tamén o saben, e xa o sabían antes das eleccións, pero preferiron montar un circo coa cancela. Falan da xenda urbana, e pola contra, converteron o espazo humanizado do Manuel Rivero nun aparcadoiro que andai a 25 metros, outro gratuito. É un goberno que carece absolutamente de criterios de mobilidade sostible, e iso tamén se simplifica cando modificaron proxectos deseñados polo anterior goberno para a mellora de rúas, restándolle espazos a peatóns e dándollos aos coches. Parte das propostas que se recollen no plan xa están recollidas polo goberno anterior no PEMUS e noutra estrategia como o EDUSI. Hai apartados que están ben, pero creemos que lle falta contido. E claro, o peor de todo é saber que isto é papel mollado, porque veñen aquí cun documento que fala de eficiencia enerxética, de cambio climático, de sostibilidade, cando levamos preto de 20 días coas luces do Concello encendidas 24 horas. E digo 20 días porque é dende cando temos rexistros diarios, fotos que nos envían veciños e veciñas, pero seguramente a cousa xa veña de atrás. Fálase no documento de desbroces, de xeración de biomasa. Xa sabemos aquí o que pensa o concelleiro de Medio Ambiente César Reboredo. Dixo fai ben pouco, nun pleno, prenderlle lume a chup-chup. Tamén botamos de menos aquí ter en conta as comunidades de montes que na localidade temos varias. Fala de mellorar a accesibilidade en espazos públicos. Aquí entra o tema da Gran Plaza, que, por certo, enlazan coa conciliación e non son capaz de atopar a relación entre a mega plaza ou gran plaza e a conciliación. Por certo, é algo que non vemos urxente nin prioritario como para ser unha das poucas medidas concretas que figuran neste documento. Fala de eficiencia enerxética, de campañas para a instalación de enerxías sostibles en vivendas particulares. Lembro varias mocións do noso partido neste pleno no mesmo sentido que prácticamente ridiculizou Avelino Souto. Fala, como ben dixo Paco, de participación cidadá. Temos os alcaldes de barrio ou pedáneos agardando eleccións desde fai tempo. E sen alongarme moito máis, voto de menos afondar en problemas concretos e que están adquirindo moita importancia e que lle preocupan moito a nosa veciñanza, como poden ser a auga ou a conciliación, entre outros. E remato, non antes de deixar claro que o PSOE nunca se negou a aportar ou colaborar no que fose necesario, nin na axenda urbana, nin en ningún outro tema importante. Lémbrolles que nos entregaron un borrador un 26, creo, de xullo á tardiña, que nos dixeron que tiñamos un par de días para facer aportacións. Algo increíble nun documento que se presupón, como se dixo, tan importante que vai marcar os próximos anos da vida da nosa vila. Tendo en conta que tiñamos que estudalo e facer aportacións e o pouco tempo que nos temos, porque non temos adicacións absolutas, non temos liberados, non temos nada diso, díxosenos que tiñamos un par de días para facer aportacións. Estudámolo, formulamos unhas preguntas ao noso entender básicas para entender o documento e para logo poder facer aportacións. Entre eses temas preguntamos pola auga, pola humanización da Gran Plaza ou pola semipeatonalización. A resposta que tivemos, por escrito, e literalmente foi: lamentablemente, al momento no tengo la información que me consultas. Estamos trabajando en la descripción de los proyectos, pero la información que tengo es la que está en el borrador. Tampouco nos convidaron a ninguna reunión posterior. Igual a outros grupos sí, non o sei. Igual o que lle interesaba era excluirnos deste documento. E remato esta primeira intervención. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafa. Moitas gracias. No pleno do mes de xuño, cando se falou do plan Bouzón, moción que trouxo compromiso aquí a este pleno, tendeuselle a man ao goberno para falar das cuestións relacionadas coa axenda urbana. Así o fixo o goberno, co resto de grupos, polo que sei tamén, coa pequena diferencia, o mellor, de que nós puxémonos dende o primeiro segundo a traballar en este documento, tendo en conta que si é certo que di Alba Forno que os escasísimos días para poder traballalo
condicionan ao seu resultante, isto é así. Pero puxémonos a traballar dende o primeiro segundo, ese mesmo día. E o día seguinte xa estábamos mandando achegas precisamente á empresa encargada de coordinar este documento. Achegas todas elas en cuestións medioambientais, en cuestións peonís, que foron aceptadas e que van incluídas en un documento que, sen dúbida, se tivese máis tempo para poder traballar en él, sería mellor, porque todo é evidentemente mellorable. Pero este grupo, ao que eu represento en este momento, puxo por riba os intereses do pobo de Lalín aos intereses electorais, ao mellor que pode haber a 8 meses dunhas eleccións. O Compromiso naceu como unha forza propositiva, como unha forza de goberno, e, dende logo, eu quero dicir que non me sinto especialmente cómodo estando en este momento na oposición, porque a que aspira este grupo que represento é a ser a alternativa de goberno ao Partido Popular. Pode haber xente que se sinta máis cómoda pola súa tradición na oposición. Non é o caso de Compromiso. Compromiso traballa absolutamente todos os días para gobernar este pobo, con outro tipo de políticas. Pero poñemos por riba documentos que son fundamentais para poder acceder a fondos europeos como os Next Generation, que nunca poñeremos en risco para os lalinenses, cun voto en contra. Sabemos que é un documento que o Partido Popular tiña maioría para poder sacalo adiante exactamente igual. Pero gustanos ser parte do futuro deste pobo facendo propostas por riba de intereses partidistas. Eu non digo que quen vai a votar que non teña de intereses partidistas, eu estou falando do caso de Compromiso. Insisto que nacimos como unha forza de goberno. Non temos especial intereses en estar na oposición. Somos unha forza de goberno. E somos a alternativa en este pobo. Pero por riba de todo iso, o que interesa é o que interesa aos veciños de Lalín. Hai cuestións, por exemplo, decía onte en rolda de prensa, o que pasa é que hai xente que colle só que parece que lle interesa, que tamén é tacticismo eso. Compromiso está en contra da Gran Plaza, por exemplo. Pero non está en contra da Gran Plaza ou dunha Gran Plaza ou de humanizacións de espazos importantes en Lalín no futuro. Consideramos que en este momento, dende un punto de vista económico, ten que haber outras prioridades para este pobo, en investimentos. Pero no futuro, alguén que está defendendo sempre os espacios peonís e os espacios humanizados, podemos estar de acordo, ao mellor non exactamente no mesmo proxecto que o Partido Popular, pero sen outro de grandes áreas humanizadas para os peóns con respecto aos coches. E o Partido Popular, eu estou absolutamente convencido, e máis, me consta, que está a favor xa a día de hoxe das penalizacións, porque ve a evidencia, ou ve o que está facendo o Goberno da Estrada. O que pasa que leva no seu programa electoral, dixo que non, para conseguir réditos electorais, por certo, para min, réditos electorais bastardos por riba dos intereses do pobo de Lalín. Eu non teño ninguna dúbida que se vostedes gobernasen, Dios non lo quiera, no seguinte mandato xa comenzarían a apostar polas penalizacións, pero non teño ninguna dúbida, é máis, podo decir casi que me consta. Pero Compromiso non anda xogando eso. Non anda xogando a agora facer oposición dun documento tan importante que pode axudar, creo que son un 20% dos puntos, ou 20 puntos xa de 80 para que se podan conseguir fondos europeos. Non imos poñer en eso en risco, non? E estou convencido que no próximo mandato, se temos posibilidades de gobernar, poderemos negociar con grupos que a día de hoxe non están de acordo con este documento e variálo, non digo sustancialmente, pero sí o necesario, en función dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín, que para iso algúns estamos en política. Non para o poder, sino para poder facer achegas, como está facendo esta modesta formación política, dende o primeiro día que se lle pasa un documento desta importancia para o futuro de Lalín. Primeiro, o futuro dos veciños e despois o interese electoral. Isto que fai Compromiso, que é a alternativa de goberno ao Partido Popular en estes momentos en Lalín. Polo menos, mentre non se demostra o contrario, dun punto de vista cuantitativo. En iso estamos traballando. En iso estamos traballando. O documento é mellorable? Evidentemente mellorable. O documento debería ter moitísimo máis tempo para poder traballar en el? Evidentemente. Os plazos son os que son, os impón Europa. É certo que dixo Alba Forno que ve dunha directiva precisamente de Madrid, onde está gobernando o Partido Socialista, e é certo que o Partido Popular en Madrid votou en contra disto, pero o que non podemos facer é, por este tipo de cuestións, estar en contra de accións de futuro decisivas para este pobo. Eu nunca estarei aí. Prefiro retirarme da política antes que votar en contra dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín, na miña modesta opinión. Cada un pode ter a súa, é lexítima.
outros grupos poden ver que a súa legítima opinión é outra e é absolutamente respetable. A miña e a do grupo que represento é esta. Seguiremos sempre tendendo a man a calquera goberno, se non somos goberno, para mirar polos intereses dos veciños. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, Rafael. Ten a palabra Raquel Lorenzo, 3 minutos, a concelleira do Partido Popular. 3 minutos, Raquel. Vale. Miren, tratándose dun marco estratégico como é o da Axenda Urbana, non quería entrar en liortas políticas. Creo que é un documento que hoxe estamos a aprobar debe estar por enriba de pequenos matices que vostedes lle poñen, de anécdotas, e de se este proxecto estratégico concreto se chama dun xeito ou doutro, ou se inclúe algo que vostedes din que nós non vamos a facer. Os que nos suceden nesta corporación, porque a vixencia desta folla de ruta é de varios lustros, xa lle chamarán como entendan ou desarrollarán os proxectos como vostedes pidan. Eu pídolle solo altura de miras para dar o máximo respaldo a este traballo que, repito, é un gran traballo. Señor Vilariño, solo contestarlle a dous matices que vostede dixo. Home, eu creo que este documento non é un corta e pega ou unha reproducción. Eu creo que non pode estar máis axustado ao que é a LIN. Pode ser un corta e pega nas directrices e nas resolucións europeas, pero despois é unha radiografía perfecta no que ademais coincidiron no diagnóstico dúas empresas punteiras, os que elaboraron o borrador e a seguinte que fixo a Axenda Urbana. E máis, a denominación de barrio dáselle en coherencia a que vostede utilizou no DUSI, simplemente se sigue a relación, é dicir, non lle damos outra denominación porque vostedes xa lle deron esa antiguamente. E pedía o dato da participación. O dato da participación está na Axenda Urbana, foron 165 persoas, sí, pero que vostedes no PEMUS foron 40. Entonces, home, comparando un dato con outro, creo que é bastante significativo. Despois, señora Alba, vostede fala de semipeatonalización. Eu creo que o tema da peatonalización é un tema bastante máis amplio de pechar unha rúa ou non. Eu creo que despois dos pertinentes estudios que se fagan e da sensibilidade social, que é algo a ter en conta, creo que é unha conexión. Temos que falar de rexeneración urbana, que por eso así o indicamos e se fixo esa matización na propia Axenda Urbana, porque aí contemplase unha modernización, contemplase unha humanización de entornos, unha dotación de novos sistemas. Non nos limitamos a pechar unha rúa, non, ten que ser un conglomerado de todo. E despois, nos queríamos ter máis tempo para este borrador, obviamente, claro que teríamos que ter máis tempo, pero que os tempos os marca, como dixo o señor Cuíña, os marca Madrid. E Madrid é o seu goberno. É dicir, se non temos máis tempo é porque eles non nos deixaron ter máis meses para poder facer esta Axenda Urbana. E máis, ainda estamos esperando a que o goberno nos remita un borrador de plego que inicialmente o iba a mandar para concellos pequenos, porque non tiñamos eses datos ou non tiñamos referencias. Dime, echas o plazo. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, 3 minutos. Ben, 150.000 euros dilapidados en absolutamente nada para facer unha foto. Se algo ten o BNG é un proxecto para esta vila, e se algo ten claro o BNG é que non ten soberbia, e se algo ten claro o BNG é que para gobernar non vale todo. Esas son cuestións que definen o BNG. E precisamente iso é a nosa folla de ruta, a defensa dos intereses xerais. Falan vostedes textualmente neste documento de unha participación aberta, chegan a decir textualmente, bueno, en español será porque son así, como é para anos unha cuestión así de que son moi finos, por iso fixeron en español o documento, pero donde la participación de la ciudadanía tiene un papel fundamental. Sí, 165 persoas participaron, fundamental, nun concello de máis de 20.000 habitantes. É certo, ten un peso específico na elaboración do mesmo que, desde logo, cambia todo. Chegan a falar no propio documento de vivenda pública, cando vostedes, a única vivenda pública que se fixo neste concello foi no bipartito con unha consellería do BNG. Vostedes que vivenda pública fixeron?
absolutamente nunca fixeron políticas de vivenda pública, porque precisamente en termos urbanísticos vostedes estaban situados noutros intereses. E nós non. Pero, sí, igual dicilo, pois resulta que algún pensa que é ter vocación de oposición. E eu repito e insisto, máximo respeto, pero aquí quen decide, quen goberna, son os veciños e veciñas. E pensar que alguén daqui non ten dereito a gobernar é, desde logo, un exercicio de soberbia propio de quen o di. Polo tanto, miren, é unha auténtica tristeza. Nos aspiramos a gobernar, como faltaría máis calquera dos que aquí estamos. Estes exercicios de soberbia máis xa os vimos a nivel galego, non? E resulta que o BNG, cando algún tiña esa soberbia, nas últimas eleccións se situou de segunda forza e ninguén dubida que poda, nas próximas, ser quen goberna a Xunta. Polo tanto, digo, deixádelle a veciñanza o dereito a decidir quen goberna e non, desde logo, como se fora algo hereditario. E mirade, co BNG eu creo que dimos mostras moitas veces de pactar cuestións no anterior goberno con vostedes, neste goberno sin ningún tipo de problemas, entendíamos que defendían os intereses xerais. Pero, desde logo, nós entendemos que isto fai o contrario. Moitas gracias, Paco. Turno para Alba Forno, 3 minutos. Miren, nós traballamos no partido igual que eu estudo para os exámenes da universidade, para sacar un 10, igual que supoño que todos os que estamos aquí neste salón. Outra cousa é que os resultados non se correspondan. Pero os resultados ás veces son sorprendentes, aquí deberíamos sabelo ben. Nós non estamos en liortas políticas. Se escoitou algo da miña intervención, que igual non, entenderá que ese non é o caso. Nós non estamos en contra do avance, non estamos en contra das políticas que teñen en conta a sostibilidade, eficiencia enerxética e un longo etcétera. Todo isto, ademais, é un eixo da política que nos identifica, pero non quere dicir isto que teñamos que aceptar pulpo como animal de compañía. E quero dicir que neste plan van gastados miles de euros e que é un documento, ao noso parecer, moi mellorable e sen obxectivos concretos, en moitos casos e con outros pouco definidos. Ese é un dos problemas, e outro é que vostedes non creen na meirande parte do que aí poñen. Seguramente, salvo en algunha acción concreta que todos sabemos cal é, porque é unha proposta electoral exclusivamente do Partido Popular. En definitiva, co diñeiro que custou, creemos que deberían ir moito máis longe. E poñolle unha vez máis o exemplo da auga, do que se falará máis veces ao longo do pleno. A auga non ten ningún papel destacado neste documento, e estamos a ver a día de hoxe a súa importancia. E, ademais, no contrato da auga que saiu para diante fai ben pouco tempo, fixeron caso omiso de todas as melloras para a digitalización e sensorización da rede que poderían estar detectando fugas e avisando en tempo real de consumos e estados de abastecemento, que nos queren vender agora. Acaba de dicir a concelleira Raquel que a culpa dos tempos é do Goberno Central. Como non? Por Deus, faltaría máis. Pero dixo fai nada tamén que fai máis dun ano que comezaron a traballar arduamente nisto. Se vostedes traballan máis dun ano nun documento e a nós nos dan 2 días para leelo, estudalo e facer aportacións, algo falla. O noso novo voto neste caso vai ser a abstención. Por suposto que melloraríamos e cambiaríamos moitas cousas, pero sabemos que camiñar cara a un modelo de concello máis habitable e sostible é irrenunciable a pesar do atraso introducido polo PP. E remato. Gracias, Alba. Turno para Compromiso. Gracias. Bueno, Compromiso máis de cuestións hereditarias das que algúns estamos en dúbida orgullosos. É o partido que contribuiu, creo que de xeito decisivo, a cambiar a historia política deste Concello, e a que se abrisen novas fiestras de liberdade en el. E ninguén lle vai a dar ningún tipo de lección en ese sentido a Compromiso. Non digo que se este intentando dar, pero, dende logo, ninguén lle vai a dar ningún tipo de lección a Compromiso de remar contra vento e marea, incluso no persoal, para cambiar moitas cousas en la LIN. Este documento tamén teño que decir que é unha radiografía do que, en parte,
é un auténtico órdago as políticas que estivo facendo o Partido Popular ata a día de hoxe, non? Porque se vai avanzar en cuestións de penalización, en cuestións medioambientais, en cuestións de concepto de determinadas cousas, en cuestións relacionadas co propio rural, comparado co que se estivo facendo durante moitos anos, pois evidentemente é un avance que vai contra o que estivo facendo o Partido Popular durante anos, non? E insisto, para rematar, e sen ánimo de polémica, senón todo o contrario, eu creo que o pobo de Lalín demanda políticas útiles, políticas de servicio á cidadanía, e non políticas frontistas en cuestións importantes. Eu voto de menos na política estatal acordos entre o Partido Popular e o Partido Socialista, en acordos de Estado que si pasaban durante a transición en cuestións importantes. Isto é o que modestamente pretendimos facer en Lalín con un documento que vai ser decisivo para os próximos anos. E que non estar de acordo en isto ten toda a legitimidade. Pero insisto que esta forza naceu co obxectivo lexítimo, democrático e creo que pouco soberbio de intentar gobernar. Xa o fixemos. Ímolo intentar dentro de 8 meses outra vez. E imos sin mochilas a esas eleccións. A única mochila que temos é o interés dos veciños. Nacimos para intentar gobernar e estamos pasando unha época na oposición na que recoñezo que non nos sentimos especialmente cómodos porque non estamos cómodos na trincheira, estamos cómodos sendo decisivos para políticas importantes para este povo. Nada máis. Moitas gracias. Ben, a verdade é que se tuvera que facer un resumen moi curto, diría que as intervencións sobre a xenda urbana do Bloque Nacionalista Galego e máis do PSOE pareceme cando menos non fora de lugar. Eu diría patéticas porque realmente non cumplen para nada cos mínimos de veracidade. O BNG céntrase en que costa 150.000 euros, sabendo que a verdad non é esa, pero a Paco dalle igual. Sabe, o Ministerio concedeu uns 150.000 euros, pero foi adxudicado en 83.477. E Paco sabio porque ten un expediente, pero interesa dicir que gastamos 150.000 euros, que é mentira, porque gastamos prácticamente a mitad. Pero ainda así que o gastáramos é o que nos dou o Ministerio, e que foi o que nos concedeu o Ministerio. Por lo tanto, será mellor que o gastemos nós que outros, digo eu. E aínda que fagamos poucas cousas, mire, os tempos, Alba, marca o Ministerio. O Ministerio concedeu-nos isto en novembro. En decembro aceptamos nós a subvención. A partir de decembro empezou o proceso de contratación, que ao ser un tema que ten que ver con Europa é latoso. Adjudicámolo en extremis, porque non houve outra forma. E tivemos 2 meses para facelo. Por lo tanto, a culpa é do Ministerio, porque el sabe que tramitar un proceso de adxudicación leva os tempos que levan. E sabe que este documento, que é como un plan xeral, pois é un documento amplio e é un documento que ten, por así decirlo, que debía levar un amplio consenso. E non dá tempo, pero o Ministerio marca os tempos, porque el tamén marca Europa, vale? Aquí andamos todos un pouco uns atrás dos outros. Europa marca ao Ministerio e o Ministerio marca nos a nós. Por tanto, non podemos ter máis tempo. E, por tanto, é mellor telo que non. Mire, o día 7, a ministra convocounos a 60 alcaldes da xenda urbana, os pilotos. Convocounos. Ali irei eu a Madrid, teremos unha reunión con ela ás 4:30. Supoño que será para unha foto e para decirnos que o fixemos moi ben. Supoño. Ou non sei. Quero dicir que hai 60 ayuntamientos de toda España, entre os que estamos nós. Oiga, non negue un evidente. Dice o señor Vilariño que a política deles que a antítesis da do Partido Popular. Oiga, pero se pilla antes a un que conta o que non é verdade, ca un que non anda ben. Porque o goberno bipartito gobernou o PSOE e o Bloque, e cando chegaron vostedes á Xunta, señor Vilariño, fixeron o mesmo co Partido Popular, máis cargado de bombo. Encima non lle se leu ben porque aos 4 anos botarnos para casa. Por tanto, non me diga que as políticas do Bloque que son antítesis da do PP, porque é absolutamente mentira. A política ten que ser parecida, porque ninguén está tolo. Cando se goberna a Xunta ou un Concello, ninguén está tolo para fazer a antítesis do que fixo anterior. Naide está tolo. Por tanto, é o normal. Ese é o normal. Que ocorre? Que vostede, para xustificar a súa argumentación, pois quere agarrar e dicir cousas que sabe perfectamente que non son así. Alba, a ver, que nos invitemos a
que lle demos pouco tempo para participar na xenda urbana e que vostede se limite a dicir que nos preguntarnos que é a Gran Plaza e non sei que máis, é de chiste, é unha broma. Outra cousa é que mandaran algunha aportación, pero é que non se limitaron a mandar unha aportación. O importante desto, e é o resumen que quero facer, é que goberne quen goberna a partir de maio, hai unhas garantías razonables de que isto se pode levar adiante. E isto é un marco, todos sabemos o que é un marco. É un marco onde se encadra uns proxectos que poden ir para alín. Pero aparte de moitas outras ventaxas que os menciona, a peonalización, o tema do rural, da potenciación do rural, aparte de todo eso, hai un tema importantísimo. E é que donde hai cartos para o futuro é unha Europa. A Diputación temos que ten, a Xunta temos que ten, e o Estado temos que ten. Hai en Europa. Por lo tanto, vamos ter que traballar moito con fondos europeos. E eu xa lles anuncio a creación dunha sección aquí no Concello de proxectos europeos, porque senón nos damos a cabo para diante, porque son vos pero moi engorrosos. Por lo tanto, xa lles anuncio, porque fai falta como auga de maio nesta casa. E, se os cartos están en Europa, supónse que o feito de ter a xenda urbana moitos proxectos, só por ter feita a xenda urbana vamos ter 20 puntos de 100. Eso sabe que significa? Que un proxecto normal que teña 50 puntos, con 20 máis, convirte un 70 e podes telo ou non. Por lo tanto, a xenda urbana sea óptima, menos óptima, merezca unha matrícula ou un notable, é un bo documento para ter, mellor que non ter nada. Logo que propón, señor Vilariño, que nós como nos deron 150.000 euros, que os enterremos debaixo dunha pedra e aí os tiramos. Non, nos collemos 150.000 euros, contratamos unha empresa boa, que ganou un concurso, aínda que veu cunha baixa tremenda, porque 83.000 euros de 150.000, porque encima eses cartos pérdense, pero non hai outro remedio. Non hai outro remedio, sí. Eso é o que cree vostede porque non traballou nada nela. Como non traballou nada nela, non. En definitiva, que se me terminou o tempo, en definitiva, mire, os únicos vivos en Lalín, os únicos dúas persoas vivos en Lalín que estuveron neste sillón son o señor Cuña e eu. E que queira que non iso marca algo diferente. E é que o compromiso, non o compromiso por Lalín, pero o compromiso co povo, o compromiso é aguantar, propoñer a xestión que fai falta para levar a cabo eso, a responsabilidade imprime carácter. Queiran ou non. Eu aquí teño que dicir do señor Cuña que a pesar das diferencias que temos e que tuvemos no pasado e que temos non no eido personal, sino no político, pois aquí enterrámolas debaixo dunha lousa e miramos polo futuro de Lalín. Eu aí quero agradecer a compromiso a súa labor como partido de Estado, valga a expresión Estado para o caso de Lalín. E ningún reproche aos que non aportastes nada como o bloque yo soy, e ningún reproche, pero vamos a axenda cos defeutos que teña unha boa axenda. Vamos a votala, moitas gracias. Medela, non me sale o teu voto. Perdona. Moitas gracias. Votos emitidos 20, si 16, non un do Bloque Nacionalista Galego e 3 abstencións do PSOE. Por tanto, 3 abstencións do PSOE, un non do Bloque Nacionalista Galego e 16 sí de Compromiso por Lalín e o Partido Popular. Queda aprobado por unha amplia maioría. Imos co punto seguinte, expediente de recoñecemento de honras do cronista oficial do Concello de Lalín, Daniel González Alén. Ten a palabra a concelleira de Cultura, Begoña Blanco. Moi bons días. Este punto, como sabedes, veu xa no pleno anterior. Neste caso, propónse como cronista oficial do Concello de Lalín a Daniel González Alén. Xa houve unha xunta de portavoces que é o que se solicitaba no anterior pleno. É a segunda fase deste proceso, posto que xa se levou primeiramente o que é o regulamento de honras e distincións para crear esa figura e agora mesmo que se trae é ese nomeamento
que como sabedes, despois dun traballo continuado ao longo de máis de 50 anos en distintas facetas, como ten Daniel González Alén, creemos que neste momento é a persona que máis o merece. Se máis adiante se considera que outra persoa é mellor, tamén se valorará, pero neste momento consideramos que ele é o máis axeitado. Non me vou estender moito, posto que no pleno anterior xa se liu o seu currículum e detallouse todo o seu traballo que leva facendo ao longo de todos estes anos, tanto polo Concello de Lalín, como xornalista, historiador, precursor do audiovisual galego, como escritor, e outros moitos traballos que leva facendo ao longo de toda a súa vida. Entón, sen máis, eu agardo que, despois desa xunta de portavoces, que haxa a máxima unanimidade posible neste punto, que sexamos coherentes coa súa trayectoria, co seu traballo, e que se recoñeza como cronista oficial a Daniel González Alén. Nada máis. Gracias, Begoña. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Vilariño. Bueno, este outro punto que é unha radiografía, falábase antes de radiografías, é unha radiografía perfecta do goberno que temos. Con todos os problemas que a nosa veciñanza ten, este goberno perde o tempo en traer un expediente para nomear un cronista. Resulta que os veciños e veciñas de Lalín teñen a necesidade de ter un cronista. De verdade, que neste momento, con todos os problemas que os veciños e veciñas teñen e coa que se aveciña vostedes, a súa preocupación é seguir enchendo o ego a unha persoa que non ten límites nese sentido e non, desde logo, traer aquí cuestións que lle importen os veciños e veciñas de Lalín. Mire, é tristísimo, ademais, que se cree unha figura así sin o consenso da corporación. Aquí van votar a favor Compromiso e vostedes, e o resto de partidos non van votar a favor. Por lo tanto, é unha proposta que xa nace morta e que, desde logo, xa lle digo, se o BNG goberna nas vindeiras eleccións, esta proposta vai caer no primeiro día de goberno. E lles digo que a historia, sobre todo unha persoa que defende públicamente cos alcaldes da dictadura desta comarca, eran máis demócratas que algún concelleiro desta corporación, ni máis ni menos, e por moi amigo que sexa de vostedes, a historia deste pobo a van escribir os veciños e veciñas de Lalín. Non a vai escribir un amigo de vostedes. Van ser os veciños e veciñas de Lalín os que escriban a historia. E vostedes, obviamente, miren, claro, a min é que me dá esta vergonza tratar isto. Cos problemas que a nosa veciñanza ten, que de verdade que estemos debatindo un cronista. Eu fagolle unha proposta, cambiar a palabra cronista por tronista. E para eso, porque se parece moito máis, vostedes de goberno sí que se parece, non, aquel programa de Telecinco de mujeres e hombres e viceversa. Entón, eu lle propoño que, desde logo, cambiemos o calificativo e, bueno, é moito máis acaído á realidade deste pleno, non? Desde logo, eu de verdade, eu creo que máis alá de diarios políticos, eu creo que xa está ben, hombre, es que só falta que lle poñamos aí un monumento e, claro, e a historia, insisto, que a escriba el en función do que vostedes lle dicten. Mire, é tristísimo que se este perdendo tempo dun goberno neste tema. É tristísimo, desde logo, que vostedes pensen que lle vai escribir a historia de Lalín un amigo. Non, a historia de Lalín, repito, van escribir dentro de poucos meses os veciños e veciñas. Para onde queiran. Se queren repetir o goberno que hai, teñen toda a legitimidade, e se queren cambiar, exactamente o mesmo. Pero, desde logo, este tema, insisto, neste momento me parece dunha frivolidade e dunha falta de responsabilidade de forma e de fondo que non ten límites. Gracias, Paco. O turno para o PSOE, quen fala? Mario ten a palabra. Bos días. Nós queremos deixar moi claro que non temos nada contra Daniel González Alén. Eu, personalmente, teño unha gran amizade con ele, máis que a súa familia. Ademais, recoñecemos e valoramos o traballo que ven realizando, pero, dende o Grupo Socialista, consideramos que no momento actual non é un tema prioritario, nin vemos necesario nomear un cronista oficial. Polo tanto, nós imos manter a nosa postura, como xa dixemos, de absternos.
E non teño nada máis que decir, simplemente eso. Gracias, Mario. Moitas gracias a vos. Compromiso non intervén. Por parte nosa, Begoña. Nada, simplemente dicir, vou ser moi breve, que, bueno, non se trata de perder o tempo traendo este nomeamento aquí, senón, pois, que bueno, quedou pendente do pleno anterior e non vamos a tardar despois un ano máis en volvelo a traer. Consideramos que despois no seguinte pleno deberíamos traer, tras ter esa xunta de portavoces. Por suposto que nós buscábamos ese consenso entre a corporación, se non o hai, pois bueno, cada un é libre, por suposto, de votar o que considere, apoiándose pois nos argumentos que cada un considere. É moi lexítimo. Bueno, Daniel González Alén sí que consideramos unha persona querida, pero non porque tamén sea afín a ningún partido político. Eu penso que é unha persoa moi neutral, que defende non a un partido político, senón defende sobre todo que é os intereses dos lalinenses, e trata de recoller as vivencias que van pasando en Lalín e todos os acontecementos que van pasando no noso pobo o mellor que pode e o mellor que sabe. Tamén me consta que é unha persoa moi humilde, que nin sequera lle gusta destacar este recoñecemento como persoa quere pertencer ou estar, mellor dito, nun segundo plano, pero, bueno, tras a súa trayectoria sí que consideramos que é a persoa máis axeitada para ter este recoñecemento. Nada máis. Gracias, Begoña. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Bueno, que esta persoa é humilde, de verdade, é de auténtica... Nas mocións, pero habíamos falado. Non. Vale. É de auténtica risa, non? Porque que alguén acepte isto sin o consenso da corporación precisamente non fala de humildade. Que alguén teña o recoñecemento que tivo na anterior corporación por unha imposición do Partido Popular non é humildade. Miren, pero eu non quero falar del como en termos individuais, sino que quero falar de vostedes, de como, desde logo, son capaces de perder o tempo nun expediente deste tipo, como son capaces de impoñer a unha persoa que non conta co consenso do conxunto da corporación. Cai de caixón cunha persoa que ten que desempeñar este papel, tería que ser unha persoa asumida e admitida polo conxunto. Vostedes fan outra vez gala da súa maioría absoluta e, bueno, neste caso van ter máis votos, pero non lles importou, desde logo, chegar a consensos neste tema. E máis, non tiveron ningún interés. Poñer a escribir a historia de Lalín alguén que defende os alcaldes fascistas, nos parece unha auténtica tristeza. Nos parece unha auténtica tristeza que este goberno, e aí reside a máxima importancia, non na figura desta persoa, sino en vostedes, que sexa un goberno tan insensible coa veciñanza, con todos os problemas que teñen a día de hoxe, e coa crisis máis grave da historia, como digan os expertos, que se avecina, que desde logo ustedes estén preocupados en crear esta figura. E insisto, xa o falamos no anterior punto, eu son dos que penso que os gobernos non se gañan de antemán. Os gobernos, por sorte, decídeos con toda a legitimidade, saia o que saia a cidadanía. E a historia de Lalín, insisto, e unha vez máis a vostedes, para que lles quede claro, van a escribir os veciños de Lalín, non unha persoa que escriba o seu dictado. Turno para Alba, tes... Non intervimos. Eras ti, Mario. Non vades a intervir. Tampouco. Cerras ti. Non intervimos. Cambiar? E eu cambiar o que, pa?
Vale. Desculpadme que tuve que sentarme que era o vicepresidente da Xunta que temos pendiente un asunto e era moi urxente. Levanteime do pleno por eso, disculpe. Ben, eu creo que xa está falado, máis que falado, o tema de Daniel González Alén. Eu, con todos os respetos, considero unha persoa válida, considero unha persoa moi traballadora, porque está xubilado e dedicalle corpo e alma a recoller documentación de cousas de la LIN. Eu considero unha persoa capaz, a súa traxectoria o demanda, e rechazo frontalmente o que dio BNG de un amigo. Hombre, é amigo de moitos de nós, pero é amigo de todo o povo de la LIN. Por lo tanto, se vostede, o que vostede quer enfocar é como se fora un amigo que vai escribir algo que nos favorezca a nós. El sempre procurou ser independente e imparcial. Na medida das súas posibilidades conseguirá ou non. Eu non sei por que esa xenreira que vostede lle ten, pero Daniel é do máis válido que hai ahora mesmo na LIN. Porque se puxéramos ahora unha enquisa entre todos os veciños de la LIN, quen sería o máis adecuado para ser cronista oficial, estou seguro que ganaba Daniel. Non o podo demostrar, pero estou plenamente convencido, sin dúbida, cos defeutos e cas ventaxas que teña. E Daniel é un tío comprometido co seu povo e cos seus veciños. Por lo tanto, todo o que se lle faga, pois, benvido sea. Pero aquí, señor Vilariño, é xusto ao revés. Aquí o favor non é facerlle un favor á Corporación de la LIN ao señor Daniel González Alén. É el quen lle fai ao povo de la LIN. Porque o feito de ser cronista oficial vai significar que vai traballar máis en cousas que queden aí para a posteridade e levantar cousas que teñan que ver con patrimonio ou do punto de vista cultural para que queden aí para os que veñan detrás. Por lo tanto, quen fai un favor non é a Corporación de la LIN a Daniel González Alén. Fai Daniel González Alén un favor á Corporación. Por tanto, iso debe quedar moi claro. A Corporación non, ao povo de la LIN. E xa se verá, porque despois dos ovos hanse las cascas. E xa se verá o que vai ser deso e ou non. E, señor Mario, hombre, eu entendo que vostedes non lle den importancia, pero non será un compromiso. E eu gustame cumprir os compromisos. Nos levábamos na nosa planificación o compromiso de nombrar cronista oficial de la LIN. E, polo tanto, é cumplir un compromiso noso. E cada grupo, cando se presenta, preséntase con unha serie de iniciativas. Non lle pode parecer mal a oposición que queira cumplir un grupo o que prometeu. Por lo tanto, non é un compromiso noso. Xa sin máis, porque está todo debatido, pasamos a votalo. Votemos, por favor. Votos emitidos 20, votos favorables 16, abstencións 3, votos en contra 1 do BNG, abstención 3 do PSOE, e a favor compromiso e a máis o Partido Popular. Moitas gracias unha vez máis a xenerosidade de compromiso, que eu creo que ao final demóstrase que sentido de Estado hai que telo, non hai que dicir que se ten. Moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto 11. Punto 11, moción do Grupo de Goberno relativa á expedición digital da certificación literal de nacemento. Quedamos en que hai unha intervención sola, excepto o que presenta a moción, que volve a intervir de segunda, e pois pechou en menos de 3 minutos e cerrámoslo. Entón, a primeira é do Partido Popular, relativa á expedición digital da certificación literal de nacemento. Ten a palabra Pablo Areán para defender a mesma. Moitas gracias e bos días a todos. Traemos a pleno esta moción coa intención de solicitar a tramitación das certificacións literais de nacemento ao Ministerio de Xustiza para a súa expedición de xeito digital. Cal é o contexto? Pois la LIN, como a Galicia en xeral, sabemos todos que é unha rexión cunha historia de emigración especialmente importante e sensible. Temos un número moi significativo de veciños emigrados ao longo do tempo que, na maioría dos casos, chegaron a crear familias no estranxeiro, pero tamén temos moita e moi boa memoria que nos fai que nos sintamos sempre especialmente vinculados con esta xente, con esta veciñanza na emigración. Eles con nós e nós con eles. Proba disto son os numerosos intercambios de visitas, homenaxes, actos de recordo, as relacións institucionais. Ali onde estemos, os galegos facemos Galicia, tamén é verdade que os larinenses, ademais, facemos la LIN. Por moito que ao señor Vilariño non lle está gustando, porque está movendo moito a cabeza. Non perdemos, en ningún caso, o vínculo coa nosa terra, e nós queremos responder a esta sensibilidade atendendo as demandas que nos fan chegar o Concello
como a veciños nosos que son na emigración. Este número de veciños xunto cos lazos fortes que manteñen con nós fan que o Concello, desde o Concello, estemos a detectar un número crecente, cada vez máis crecente, nesta problemática, que nos parece que ten unha solución perfectamente asumible e realizable. Estamos vendo que é habitual, non é nada extraño, recibir entre 4 ou 5 consultas ou solicitudes semanais para a obtención destes certificados literais de nacemento desde países estranxeiros, o que ven sendo un número verdadeiramente significativo. Que sucede? Que a tramitación destes documentos a día de hoxe está chocando coa realidade do mundo moderno, que se presume que é a época da informática, da digitalización, que non chega exactamente a todos os puntos, e neste concretamente deixa bastante que desexar, que ademais, durante a pandemia, vimos como esta digitalización se acelerou en moitos aspectos para facilitar o traballo desde a casa e para evitar o trasiego de documentos físicos que pasan por diferentes mans descoñecidas que poden contribuir á transmisión dese virus. Neste caso, ademais, sería moi significativo reducilo porque están falando de atravesar fronteiras, moitas mans e demais. Como funciona isto? Básicamente, de forma moi resumida, no inicio pódese comezar a solicitude a través da sede electrónica do Ministerio de Xustiza, pero a partir de aí esta tramitación pega un salto para atrás, convírtese nunha tramitación a través de papel a maneira antigua, que ocasiona realmente retrasos e demoras bastante significativos. Dependendo dos países, unha vez que se recibe a solicitude, o persoal do Rexistro Civil recolle o asento desa literal de nacemento e despois poden chegar a intervir o Tribunal Superior de Xustiza, colexios de traductores, se fora necesario, o consulado, a través despois do correo ordinario, vaise remitindo a documentación duns a outros, hasta que chega o destinatario final tamén a través de correo ordinario ou recollendo presencialmente nos puntos onde sexa necesario, o que ocasiona demoras de ata 3 meses en algún dos casos. Frente a todo isto, a digitalización que nos propoñemos, a tramitación digital, a partir do inicio da solicitude na sede digital, poderíase escanear directamente esa documentación que desde 1950 realmente xa está case toda digitalizada ou debería estar case toda digitalizada. Unha firma digital, un control de seguridade con un código CSV sería suficiente con todos os organismos e a partir de aí podería ser simplemente descargar digitalmente desde un punto de descarga habilitado como tal ou enviálo a un correo electrónico como se ven facendo de forma habitual tanto na relación cas administracións como entre particulares e empresas a día de hoxe. Isto suporía unha demora tan só de 1, 2 días, 3 días, dependendo do celo e do cariño con que o colla o funcionario de turno ao que lle asignen o expediente. Por lo tanto, vemos que é unha mellora que lle favorecería moito a estes veciños na emigración, que é perfectamente factible, seria, realista, e que non debería ter moitos inconvenientes en poder levarse a cabo se o teñen a ben. Por lo tanto, propoñemos solicitarlle ao Ministerio de Xustiza a emisión de forma electrónica destes certificados literais. Moitas gracias, Pablo. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, eu dicirlle ao señor concelleiro que eu non me estaba movendo a cabeza. En todo caso, eu pido disculpas por non atendelo. Eu estaba movendo a cabeza porque estaba dirixíndome a Cuñarro. Por lo tanto, como vostede non perdo nin o tempo en mover a cabeza. Di vostede, está a detectar que hai demandas. Vostede o único que está a detectar é que é unha cuestión do PSOE. Entón, a outra moción máis como todos os plenos que vai dirixida ao Goberno de Madrid. É o único que vostede detecta. Lle importa tanto o que presenta aquí como nada. Entón, vostedes en cada pleno din, a ver, que lle podemos pedir ao Goberno de Madrid? E entón, en función deso, pero claro, como vostede, eu lle pregunto, fixo algún tipo de reunións coa administración central, algunha chamada, algún tipo de xestión, etcétera, etcétera, ou só traen, como din vostedes, esta moción aquí que cando chega ali a tiran a papelera e vía? A
máis vostede que é moi listo e nos explica como teñen que funcionar sempre as cousas, pregunto se fixo algún tipo desas xestións, non? Porque supoño que vostede, despois da monserga que nos deu aquí un día, vamos, seguro que ten todo isto xa pechado e con esta petición co que vai aprobar o Goberno Central, non? Por tanto, mire, é unha tristeza de verdade, joder, como lle goberno o PP en Madrid van facer mocións, non sei, a Unión Europea ou para Latinoamérica, xa non sei a quen van ir dirixidas, pero desde logo a vostedes que non lle importa absolutamente nada do que presentan hoxe aquí e mire, nós non temos ningún problema en votar a favor destas cuestións, pero desde logo non as disfrazan de que teñen interés nelas. Moitas gracias. Turno para a SOE. Mario ten a palabra. Mario López. Bos días. Vou a ser moi breve porque parece que sexa unha moción que teña moito debate político, non? Por suposto que todo o que supoña agilizar os trámites das administracións para que sexa máis doado solicitar un documento, neste caso, unha certificación literal de nacemento, pois evidentemente claro que estamos de acordo, como non imos estar de acordo. A certificación literal de nacemento é moi doada de facer. Eu personalmente solicitei unha a través da sede electrónica do Ministerio de Xusticia e só me faltou o último paso para que me mandaran un certificado por correo a casa. Pero claro, entendemos que vostedes reclaman este proceso para que tamén as persoas estranxeiras podan solicitalo de maneira máis sinxela. Neste caso, como debe facerse a través do consulado, algún trámite tamén pode ser presencial, pois resulta máis complicado, evidentemente que sí. Calquera cidadán pode solicitalo de maneira moi doado en 2 minutos desde a súa casa de forma online. E tamén entendemos e estamos a favor que calquera cidadán estranxeiro o poda solicitar de maneira doada, por suposto. Na era digital na que vivimos, todos e todas deberíamos ter acceso a estes trámites de maneira sinxela. Por iso, nós imos de votar a favor esta moción. É dicir tamén que o Goberno Central aposta pola digitalización e xa está a traballar para que todos e todas os cidadáns podan acceder a este servicio a través de Internet. Por iso creemos que este proceso en breve tamén va a ser mudado para os cidadáns estranxeiros. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para compromiso. Rafa. Ten a palabra Ana Belén. Ben, si, hola, bons días a todos e a todas. Eu creo que esta moción non ten moito debate en sí. Solamente decir que nós estamos a favor, non solamente de que se avance neste trámite en concreto, sino que creemos que as administracións públicas que tamén se deben de subir ao carro das novas tecnoloxías e da digitalización veu para quedarse e feito prova delo foi pois que eu creo que o COVID foi un antes e un despois en todas estas cuestións e nos demostrou que temos que prepararnos para traballar de outro xeito distinto a como estamos facendo e que, por suposto, pois este trámite haxa moitos veciños que estén interesados ou non, creo que é necesario que se digitalice, igual que outros, como ben decía antes, e que, pois eso, todo isto favorecerá tamén, unha, que os nosos veciños e veciñas poidan acceder a calquer trámite de unha forma moito máis sinxela e moito máis rápido do que é agora, e que, en canto ás administracións públicas, pois que tamén nos ofrezcan unha maior transparencia, unha maior eficacia e unha maior efectividade na súa prestación dos servicios. Nada máis por ahora. Gracias, Ana Belén. Tens a palabra para rematar, Pablo Areán. Sí, moitas gracias. Antes de nada, quero contestar a Mario do PSOE, perdón. Sí, está orientado isto, nos planteámoslo para os residentes en España é moi sencillo. Unha solicitude digital e todo continúa a través de tramitación digital, pero isto é para os estranxeiros, onde a solicitude inicial se fai digitalmente, pero a partir de aí
todo se fai con papel a través de correo ordinario. Entonces, atopámonos con demoras moi grandes. A casuística para isto pode ser moi diferente, temas de defuncións, documentación que poida ser urxente, unha demora de, chegamos a 3 meses de demora, pois é moitísimo. Entonces, entendemos que debemos facer un esforzo neste sentido. A Administración vai neste sentido, evidentemente, de feito, temos ferramentas para que isto se poida facer xa. O Dicirred, non sei se o coñecen, o Dicirred é unha aplicación, un programa feito precisamente para isto, un programa piloto, pero que está indo moi lento. O Geyser, que é unha aplicación que utilizamos habitualmente, que nos permite a digitalización desta documentación e despois remitir e solicitar instancias o que faga falta con outros organismos públicos. Entón, temos a ferramenta para poder facer isto de xeito áxil. Non nos parece nada irreal, parecenos lóxico solicitalo, en este sentido vai a nosa proposta. Non teño máis que decir sobre o tema. Moitas gracias. Ben, esta moción simplemente é porque non lo pediron aquí moitos emigrantes. Cando digo moito, digo ningún nin dous. Que a verdade é que é engorroso tramitar todo, e hoxe que estamos na era digital entendemos que se pode mellorar. En todo caso, o Ministerio xa é consciente deso. Xa é consciente deso, de feito, tuvemos algunha conversa e sí que reconocen que non é lóxico que algunhas cousas sexan presenciales nos tempos que corren. Pero, bueno, tamén hai que entender que as reticencias de un goberno a hora de dar entrada a xente de fora tamén ten que ter unhas certas garantías. Por lo tanto, hai que conxenear eso, pero creo que se pode facer unha parte importante por a vía que nos propoñemos aquí. Vamos a votalo. Votamos. Teresa non está, Rafa. Ben, falta Teresa Varela, falta Teresa Varela, sí. Entonces, votos emitidos 19, sí 19, apróbase por unanimidade, cunha abstención técnica de Teresa Varela por a súa ausencia. Sí, xa digo abstención técnica por Teresa Varela. Vamos alá. Bueno, Paco pide permiso para ausentarse 2 minutos. Eu pidolle disculpas a Mariluz, que lle molestaba o pito do meu móvil, que sí, decir que o problema é que teño que estar gosepeando co vicepresidente primeiro da Xunta, porque un empresario de Lalín fixo unha máquina vanguardista, está tan orgulloso dela que quere que lla vexa o conselleiro, neste caso o vicepresidente, Mejuto. Entón, é unha máquina de vanguardia de descongelar ou algo así. Ben, está moi orgulloso. Eu estou de acordo contigo. E quere que lla vexa. Entón, xa ten feita que vai a instalar en Portugal. Entón, pois, como estamos no mes que estamos, pois, por eso tuve un teléfono aberto, non para fastidiar a ninguén. E así que pido disculpas. Paco pide ausentarse 2 minutos, entón imos ca seguinte moción, que é moción de compromiso solicitando a contratación dun proxecto de ampliación do auditorio Xosé Fernández de Vilatuxe. Ten a palabra Miguel Medela. Bos días a todos. Esta moción presentámosla en plan constructivo, non para meter os dedos nos ollos a ninguén. A parroquia de Vilatuxe é, sin dúbida, unha das máis activas culturalmente falando do Concello de Lalín. A tradición musical que teñen os seus veciños é recoñecida desde tempos inmemoriais. As actividades, como a Escola de Verán da Banda, son referencia para outros concellos que tamén, e con posterioridade, tomaron iniciativas semellantes. O crecemento exponencial de actividade cultural en Vilatuxe fai o actual auditorio, bautizado no pasado mandato con nome dun dos pioneiros culturais da parroquia, como é Xosé Fernández, coñecido como Pepe o Xastre, fai que haxa necesidade de ampliar as súas instalacións. Cuestión que levaba a nosa formación no seu programa electoral a iniciativa de quen lles fala. Conservas que tuvemos cos responsables da banda e da escola fixeron que o goberno anterior tomara a iniciativa de adquirir unha finca xunto ao auditorio.
Recordo que estuvemos tamén reunidos tanto o Nicolás como eu, estuvemos reunidos no auditorio, estaba casi cheo, cos pais dos rapaces da escola, máis que con toda a directiva, non? Que incluso sirveu para colocar unha caldeira que de outro xeito sería urbanísticamente imposible. Un edificio actual do auditorio con varias eivas urbanísticas dende o primeiro día, que poñen en potencial risco a súa existencia se existise algunha denuncia ao respecto a algunha persona ou a fixera. Por iso, o Compromiso tiña decidido este mandato encargar un proxecto de ampliación das instalacións que conseguise, de facto, das dúas cuestións. Por un lado, mellorar as condicións da escola e da banda de música, cun aforo máis amplio que actualmente é casi ridículo para os actos centrais da parroquia, como para a regularización da situación da mesma do edificio. O primeiro paso era adquirir a finca, xa se fixo por parte do goberno anterior, e agora, de xeito máis construtivo, repito, de xeito máis construtivo, solicitamos ao actual goberno de Lalín que encargue moi necesario un proxecto de ampliación que, a pesar de ir no programa de compromiso por Lalín, entendemos que é razoable para calquer formación que estea gobernando. Por iso, Por iso solicitamos ao Pleno o seguinte acordo: que o Goberno Municipal de Lalín proceda a contratar un proxecto de ampliación do Auditorio Xosé Fernández da parroquia de Vilatuxe, no que, ademais da capacidade do público, contemple novas salas para a Escola de Música e ensaios da banda. Con esta moción o que queremos é que todos os grupos estemos de acordo e se aproba a moción, polo beneficio para que a Escola de Banda siga medrando. Nada máis. Moitas gracias. Turno para BNG. Entreves, Paco. Si non estamos de acordo coa moción e vamos votar a favor dela. Moitas gracias. Turno para SOE. Mariluz, ten a palabra. Bo día a todos e todas. O primeiro, dicir que é un orgullo defender esta moción e apoiar a miña parroquia. Pese ao baixísimo investimento no rural, quitando o asfaltado de fincas, que, bueno, supoño que cambiará a xenda urbana, este rural sigue vivo en casos como a banda de Vilatuxe, que ten máis de 100 alumnos matriculados e é un referente cultural dentro fora do núcleo urbano. A miña parroquia, a parroquia de Vilatuxe, ten a particularidade de que hai moito movimento de xente nun punto localizado, porque está situado o colexio, o auditorio e a igrexa, e ali movense moitos veciños e moita xente de fora no mesmo sitio. Isto foi, en parte, gracias históricamente a compra dunhas fincas que permitiron a ampliación ali e poder facer o auditorio, e que o anterior goberno comprou unha finca onde iba a situarse a ampliación do auditorio, coa caldeira dentro, un parque infantil, porque os que temos están totalmente obsoletos, e un parque para a terceira idade. De todo eso, o goberno actual só puxo a caldeira nun caseto azul, que conseguiu que salíramos publicados nos medios, e non discutimos que non fora necesaria esa caldeira, pero a caseta, bueno. Entón, esta moción dá opción a facer as cousas ben. Cada vez temos máis alumnos, cada vez precisan máis aulas e máis espacio. É un bo momento para facer as melloras necesarias e fai falta un novo edificio que lle facilite o traballo aos alumnos e aos profesores, que sinten a nosa banda e a nosa parroquia un pouquiño como súas. Por iso apoiaremos a moción, a construción da ampliación do auditorio e calquera outra mellora que sexa necesaria que se faga na nosa parroquia. Nada máis. Pois moi ben, moitas gracias. O noso compromiso ca parroquia de Vilatuxe é ampliar o auditorio para facer as aulas, como ben sabe o señor Medela. Estamos traballando neso, por lo tanto vamos votar a moción a favor. En canto que podamos vamos a encargar o proxecto. Eu non teño que ocultar que estamos negociando con aquela señora que conocedes, porque o auditorio urbanísticamente pide mellor aquela finca, que se nega a vendela. Xa vamos co cuarto intento e vamos lle dar o último intento. Eu quedei co pedaño, que lle podes preguntar, con Romero, para ir a ver. A señora mostraba as súas reticencias, porque eu xa fui falar con ela, e dixo que me iba a dicir o mesmo, pero, aínda así, xa che comentarei como vai a negociación por criterios da parroquia,
pero quedamos xa con ela para Romero era para facelo o antes posible, Romero falou con ela para a semana, creo que quedou con ela para a semana. Entón vamos ir ali, digamos, darlle un ultimátum, se é posible, a damos comprado porque ela gana. E de outra maneira, se lles propia, porque aquel chisme hai que terminarlo expropiando. Aquel chisme ten que ser para o Concello, e para a parroquia, en definitiva. Entón, ela ten un problema ca banda, que dice que lle fai moito ruído, ti coñézolo de primeira mão, e aquilo viñanos ben porque o edificio, seguilo, é fácil, porque debaixo aulas e arriba amplías o auditorio. Eso é o que pide. Facelo de lado é moito máis complicado a todos os niveis. Entón, un ultimátum, supoño que para a semana que ven, e xa te terei informado de como é. Non estamos de acordo e imos votar a favor. Votamos? Moi ben, pues votamos. Ben, votos emitidos 20, si 20, por lo tanto, apróbase por unanimidade. Vamos co punto seguinte, moción do PSG e PSOE sobre a situación da seca. Logo hai unha moción do BNG parecida. Hai posibilidade de debatir as dúas e votalas por separado? Pregunto. Non? Vale. Sei que non, xa tanta xante en Mariluz, xa non discutimos nada. Moción do PSG e PSOE, entón, sobre a situación da seca. Ten a palabra para defendela Mariluz. Mariluz ten a palabra. Bo días de novo. Consideramos que en Galicia hai un principio de falla de conciencia da auga xeralizado, sobre todo no rural, como é este concello. Moita xente considera que a auga non se acaba nunca, que xa se volverá a encher o pozo, que se o pozo se acaba, pois afóndase máis e xa está. E estáse demostrando que isto non é así. Espero que todos os que estemos aquí o teñamos asumido. A auga é un recurso limitante e limitado actualmente. A conselleira en maio xa plantexou un plan para a seca nos concellos. Nós non fixemos nada. Nós o pensamos neste concello a longo plazo, en coller a auga do Deza para poder facer unha traída para ampliar a Lalín, pero iso é a longo plazo. Este verán, coa seca que empezou, non se fixo nada en maio, nin en xuño. En xullo fixose un bando. Un bando cando os veciños xa levábamos moito tempo preocupados, onde se poñía que había unha situación anómala hidrolóxica e meteorolóxica. Pero foi un bando un pouco peculiar, porque non se podía regar nin encher as piscinas, pero si se pode ir por unha cisterna de auga ao río para os hinchables. Non se pode lavar o coche na casa ca auga da traída, pero si o podemos poñer ao lado da fonte da Nacional 525, que xa se lava solo. Hai unha lei da Xunta, se me dades un segundo, que vos digo, aquí, a lei 9 do 19, do 11 de decembro, que saiu publicada no DOGA o venres 10 de xaneiro do 2020, onde se obriga aos concellos de máis de 20.000 habitantes a ter un plan de emerxencia fronte á seca. Que eu saiba, este concello non o ten. Cada vez hai máis secas, cada vez son máis longas, e non se pode actuar sin ter unha previsión. É fundamental facelo, así que o que estamos pedindo nesta moción é que se faga e se poña a xente a facer ese plan de emerxencia fronte á seca. E non só pedimos nós, é que o 24, o mércores, Ece, a conselleira de Infraestructuras, mandou facelo con urxencias, xa que non está previsto que haya chuvias nin en setembro nin en outubro. Por outra banda, e tamén forma parte desta moción, é referido á auga, en decembro do 2019 aprobouse neste pleno, eu ainda non estaba, pero informeime, que se tiña que realizar un inventario das traídas das augas veciñais. Xa pasaron 3 anos. Sería bastante importante, debido a que disminuiría a presión sobre a traída municipal, xa que os veciños terían as augas desas traídas e non exigirían tanto a municipal. Disminuiría a presión, e digo que disminuiría porque hai moitísimas que están ou en desuso ou infrausadas ou en malas condicións. E incluso se faría necesario por parte do Concello darlle un empurrón e facer unha millora, unha axuda para que os veciños puidesen mellorar esas instalacións. Consideramos que vos, no tema da auga, sempre pensades o grande, o Concello sempre presume de pensar o grande, entonces
Pensades que o millor é coller a auga do Pozo do Boi e movela pola traída da auga a 40 km para leválo hasta a outra punta do concello, hasta a zona da Goleta, por exemplo. Creemos que é millor que se fagan micromanexes, que se fagan as melloras nas traídas de auga, por exemplo, na zona do Carrio, que poidamos así tamén nas líneas da traída reducir as fugas. Este outro punto que vou nombrar non está dentro da moción, pero é que o mércores, Augas de Galicia no DOGA, publicou axudas para a realización de auditorías municipais de abastecemento encamiñadas á elaboración de plans de actuacións para minimizar as perdas de auga. Non sabemos se así despedir, se as tedes pedidas, animámosvos a elo. E simplemente comentar, nada máis que dicir, solo que, como podedes ver, o tema da auga dá para dúas mocións, porque o tema de calidade, perdas e dar e xurros xa llo deixo a Paco para así non pisarnos. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Pero dá para as dúas. Nada, é que a nosa presentámola o 8 de agosto, entendo que é máis completa e, polo tanto, estou totalmente de acordo co que está dicindo o compañero que está expoñendo. Imos votar, obviamente, a favor, pero entendemos que na nosa é unha moción que marca unha estrategia e engloba o que estaba falando, ben falado, demais, pero máis cuestións, non? Por iso, para non, como dixo ela, vou copiar esta vez e non pisarnos. Moitas gracias. Turno para Rafael. Moi ben, primeiro parabenizar ao PSDG porque creo que é unha moción ben redactada e ben o caso precisamente pola situación que estamos pasando en estes momentos e, polo tanto, decir que moi a caída. Miren, o principal problema que vai ter este Concello, vou falar máis amplo espectro que Galicia, durante os próximos anos, sen dúbida, vai ser a seca e vai ser tamén a natalidade, non? Compromiso na súa modestia, que non na súa soberbia, leva advertindo durante meses e meses da situación, porque moita xente que coñecemos que traballa no campo e que está sabe precisamente o que está pasando e levanos advertindo desta situación de que iba a pasar. O goberno de Lalín non tivo a ben tomar unha soa iniciativa en este sentido ata que empezaron a agravarse a situación, unha situación que sigue sendo grave, un pouco mellorada polas chuvias da semana pasada, pero que non ten visos de cambiar radicalmente. Polo tanto, eu creo que xa chegamos unha vez máis pola xestión do Partido Popular tarde a unha cuestión absolutamente fundamental e prioritaria. A cuestión de agua, Mariluz e señores do Goberno, dende o ano 805 levamos 3.600 tratados de agua na humanidade. Quero decir que non é un tema novo, por así decilo. En febreiro deste mesmo ano, Bergoglio, o actual Papa, tivo unha conferencia no Vaticano en febreiro que falaba que as guerras de agua probablemente van a ser a gran guerra que vai haber en este século. En este momento, a propia ONU fala de 300 conflitos armados no mundo por cuestións relacionadas coa agua. E a Organización Mundial da Saúde está recomendando. Aquí en Galicia non hai moito problema en ese sentido, pero sí en outras áreas de que non haxa máis dunha distancia de 1 kilómetro a calquera pozo de agua que se poida acceder por parte da humanidade. E insisto, dende a modestia que se pode facer no Concello de Lalín, eu creo que temos que tomar medidas decisivas e cambiar políticas e, sobre todo, cando se fan advertencias, facerlle caso e non tomalas como oportunidade política, porque eu creo que, insisto, vai ser o grandísimo problema que imos ter aquí xunto ca natalidade para as próximas décadas. Ter un auga de calidade, ter un agua que podamos garantir a todos os veciños, que eu creo que é unha cuestión que a día de hoxe non se pode garantir a todos os veciños e veciñas de Lalín, pois, hombre, eu creo que debe ser unha prioridade para calquera goberno, non? Que pasa coas traídas veciñais? A min puxeme en contacto con algún membro do goberno dende diferentes puntos do noso Concello, puxéronse en contacto veciños preguntando que iba a pasar con esta situación, se o Concello podía
garantizar abastecemento, senón en que condicións, é dicir, está provocando incluso alarma social, e polo tanto eu creo que os que teñen responsabilidade de gobernar pois teñen que tomar decisións a este respecto e decisións xa. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Belino Souto. Moi bons días. Ben, sendo conscientes de que compartimos pois a visión de que hai un problema ca auga e que é un tema serio, pois chama a atención o que vostedes poñían na súa moción, e agora pois decía o señor Cuíña de que este goberno pois improvisou. Eu creo que precisamente fomos un dos primeiros concellos de todo Galicia en tomar medidas, e tanto foi así que se acudiu a Lalín varias veces a Televisión de Galicia para coñecer as medidas que nós poñíamos en marcha, porque fomos dos concellos pioneiros en Galicia en advertir da situación e en tomar medidas frente a outros concellos. Logo, señor Mailuz, claro, vostede fala de certas medidas e dixo que se estuvera informando, eu non o poño en dúbida, pero eu voulle dicir que, claro, moitas das cousas que vostede di nós xa se estamos facendo, e ademais demostran, unha vez máis, que non estamos improvisando coas medidas. Desde que chegamos a este goberno, levamos unha serie de accións como nunca se levan traballado en auga e abastecemento e saneamentos que, sin dúbida, van da man. Nós xa temos feito ese plan que propón vostede, que saca agora a Xunta de Galicia, dun diagnóstico de saber como está a nosa rede. Xa se investiron 300.000 euros para coñecer como estaba. Estamos agora licitaronse 185.000 euros para facer un plan directorio para coñecer tamén o estado do que vamos a seguir coas nosas redes. Invertíronse 6,7 millóns de euros no tanque de tormentas, pasando de 3 millóns a 6,7 para darlle unha solución. Agora mesmo vanse a invertir varios millóns para facer unha nova captación na que se está a traballar. Vamos a realizar, están axudicados, máis de 3 millóns de euros en alcantarillados. E, ademais, tamén, para a nosa auga, é un punto importante que vai recollido precisamente como no punto 4.1 da Axenda Urbana. E, ademais, temos outro plan que se trata da creación e aproveitamento das augas que hai pois nalgúns sótanos en Lalín, incluído algúns, bombeando constantemente con dúas bombas auga para crear un alxibe onde o tanque de tormenta e que esa auga se poida traer polo seu propio peso e nos sirva para regar ou para utilizar para emerxencias. Logo vostede, claro, falan de altura de política. Eu, desa altura, digolles que non utilicen, por exemplo, o Xogalalín para querer facer política ca guerra da auga, porque eso trátase de a cuestión máis populista do mundo. Os nenos de Lalín e os nenos que non poidan irse a vacacións á playa, que non teñan piscinas na súa casa, teñen dereito a disfrutar dun verán aquí en Lalín e a ter dereitos de xogos de auga. Nos xogos de auga gastanse 600 litros por día. A día de hoxe o Concello de Lalín bombea 200 metros cúbicos de auga cada 24 horas, que supoñen máis de preto de 5 millóns de litros o que se gasta todos os días en Lalín. Quérenme decir que se vai a solucionar o problema da auga ou que influi que se gasten 600 litros de auga para que se divirtan os nosos nenos, para que haxa xente na nosa calle e para que haxa vida no noso pobo. Iso é utilizar un problema grave da auga de forma populista, que é o que vostedes o que están dicindo que non fagamos nós aquí. E logo vou ir rematando xa, dicirlle que propón vostedes unha liña de axudas. Isto é o que nós estamos traballando e as liñas de axudas que vostede propón xa a Xunta de Galicia leva anos sacándoas por un importe de preto de 1 millón de euros para as comunidades privadas de traídas de auga para que fagan melloras nas súas instalacións. E senón, invito a que vexa esa convocatoria. Como ben lle acabo de resumir, somos conscientes do problema da auga, somos conscientes de que hai que tomar medidas e estamos demostrando de forma tangible e por iso nós vamos a seguir co noso plan e hoxe non podemos apoiar esta moción nos términos que nos las presentan e, sobre todo, nos ataques que nos proporcionan na parte dispositiva da moción. Moitas grazas e nada máis. Moitas gracias. Turno para Mariluz. Do plan que estades falando que tedes feito, onde está o alxibe, onde está todo eso, supoño que o plan de saneamento local, plan do que nos enteramos por unha contestación do Parlamento, e que se fixo a través de Augas de Galicia, co fin de coñecer en profundidade o funcionamento do sistema. É o plan que considero que debería desfacerse, non o tedes feito porque ao final non me aclaraches,
é o plan para a seca nos concellos, que é o plan que é obrigatorio desde o 2019 e é o que considero que deberíades facer. Falo das incoherencias, non falo porque se gasten 600 litros, falo porque se a xente ten que tomar conciencia de que ten que aforrar auga, eles non saben se gastan 600 litros ou non, saben que non poden lavar o coche mentras no concello se trae auga para gastar. E respecto ás axudas das que falei, estabas falando de que se está presentando sempre axudas para as traídas, para que a xente con traídas privadas arregle as súas líneas. Eu do que estou falando é unha axuda para que os concellos pidan eso. Explica, non sei. Por que esa cara? Vale. Vale. Pensei que era polo que acabo de dicir. As axudas das que estabas falando eran privadas e eu estou falando de que o Concello solicite unha axuda pública para coñecer o estado das traídas. Non me esperaba menos, por certo, do voto. Nada máis. Moitas gracias. Ben, señor do PSOE, eu entendo que vostedes co tema da auga, cada vez que hai un problema queren intentar aproveitalo, sea sanitario, sea da auga. Home, que o PSOE teña desfachatez de decirnos que nos preocupamos tarde, pode dicirlle xusto o contrario, ademais de mostrarlo. Mire, nada máis chegar aquí no ano 19, o primeiro que fixen unha das cousas primeiras que fixen foi ir ver a conselleira Etel Vázquez, que é a do ramo, e explicarlle que o Concello de Lalín tiña 3 millóns de euros sin gastar para tema de saneamento. Iso convirteuse a día de hoxe na realidade do tanque de tormentas, en vez de 3 gastanse 6. Naquela primeira reunión lle manifestei a intención de que os bombeos do río Asneiro non chegaban. Lalín ten 3 ríos, o Arnego, o Deza e o Asneiro, importantes, digamos. O Asneiro ten 2 bombeos, xa ten o caudal que podemos quitar agotado, e quedaba o Deza e máis o Arnego. Fixos un estudio que pedimos nós e que pagou a Xunta e que pagou con moitos cartos, fixos un estudio e determinaron que o mellor para a liña era traer auga antes do Pozo do Boi. Por certo, esta semana estuve ali cos técnicos de Augas de Galicia, xa vendo o sitio, estamos facendo unhas catas onde vai ir o novo bombeo. Porque o bombeo, que irámolo ou non, o Asneiro non ten máis auga, non lle podemos quitar máis auga, e o Deza, sí, claro que lle facemos dano ao río. Cada vez que lle quitas auga a un río, faslle dano, desde o punto de vista ecolóxico, por suposto. Pero eu creo que precisamente esa, digamos, solución que propoñemos é menos mala. Claro que sería ideal non lle quitar auga a ningún ao Deza. Sí, din os ecologistas que podemos dañar o mexilón de río. É posible, non digo que non. Pero se dañamos o mexilón do río, algo solucionamos un problema para o pobo de Lalín, porque, mire, Lalín cada paso que está caendo, os acuíferos estánse baixando, o nivel freático da terra está baixando. No rural hai pozos que están secando. Por lo tanto, vamos ter problemas no futuro e vamos ter que lle dar solución ao Concello desde aquí. Non hai outra. E o resto é demagoxia barata. Por lo tanto, temos que ter máis auga, porque imos consumir máis auga no futuro, porque no rural, que moitos están traballando con augas con traídas particulares, vanse terminar secando ou contaminando, e, polo tanto, non hai outro remedio. E a auga do Pozo do Boi é de moita calidad, como vostedes saben, porque chega hasta ali sendo casi potable. Por lo tanto, é o sistema menos malo para solucionar un problema grave, como teñen todos os concellos, casi todos os concellos, e nós non somos unha excepción. Por tanto, non fagan demagoxia ca auga, co de Xoga Lalín, que se gasta, dice, quitarmoslle unha cisterna de auga ao río. E que? É que? É a morte de alguén, ou? Ou é que os nosos rapaces non teñen direito a chapotearse algo por aí, sin ter que ir ao Pozo do Boi? Eu creo que esa é dunha demagoxia infinita. Pero, bueno, ou como facía o BNG, que uns vándalos romperon unha arqueta, mandaron un pedroulo a unha arqueta ali onde auditorio, empezou o aparato que estaba cortado, empezou a regar, e xa o Bloque Nacionalista sacou na súa rede, este é o desgoberno de Lalín, ou algo así poñías, que tal, como se nós fóramos os responsables de mandarlle o cantazo ali a... Bueno, pois na túa, eu sei que alguén mo pasou,
E decías, claro, eso foi un vándalo que veo ali, mandoulle un semejante pedroulo, que hai que ter forza, porque é un pedroulo de categoría, e reventou todo o sistema de electroválvulas, e, bueno, empezou a funcionar o chisme, estuvo funcionando día e medio, hasta que se tapou 2 días, hasta que... outra cousa que a empresa de xardíns si ten responsabilidade, porque eso funcionou un día e pico ou 2 regando día e noite. E tiña que a empresa habelo detectado que para iso cobra. Bueno, o tema é que, a ver, contra os vándalos, vos fostes goberno, e nós somos goberno e non se pode loitar. Vándalos hai do sempre, fanche pintadas, e uns mozos xúntanse, ou mozos ou mozas ou o que sea, e fan alloadas desas, e rompen bancos, e por aí, e iso non hai que non arregle. Ben, por todo iso, nós imos votar en contra, Mariluz, sinto moito que penses que non fixemos nada, pero entre o bombeo, que espero que se licite para o ano que ven, porque xa se está agora facendo o proxecto, e non está facendo o proxecto, onte estuve con eles ali, e se pode licitar, e logo hai o que xa van sacar de que solución lle damos ás depuradoras, que un día vou vos convocar a corporación toda para dicirvos cal é a nosa idea, independentemente de que a empresa que contrata a xunta diga outra cousa. Pero eu creo que o saneamento de la LIN debíamos afrontar, como digo eu, e non lle gusta a Mariluz, a lo grande. E a lo grande, sabe que? Facer unha gran depuradora na confluencia do Asneiro e do Cabirtas, e evitar bombeos, e unha única depuradora, suprimir a depuradora de Botos e máis a que hai actual, e ter unha única río abaixo, e esa única que vai a todo por gravedad, suprimimos 2 bombeos do polígono, e non só suprimimos, sino que poñemos unha depuradora de última xeneración para as necesidades totales do que é a LIN casco urbano e máis da depuradora de Botos, os 2 polígonos, polo tanto. Pero esa é a fariña de outro costal, e falaremos deso porque acaba de quitar ahora 180.000 euros a Xunta para que unha empresa propoña unha solución. Vamos a votalo. Votamos. Estou esperando por paso. Temos que fazer unha segunda votación. Ah, vale, perdón. Logo nada. Non é a primeira vez que esperamos por vostede, pero bueno, se nos falta un non pasa nada. Temos que votar 2 veces, nada máis, por non repetir a votación, porque que sí, que non me daba conta o de Román, perdón. Votos emitidos 19, si 9, non, si 9 do grupo da oposición, non 10 do Partido Popular e abstencións 0. Por tanto, queda rexeitada. Imos que a moción do BNG, que é o punto 14, moción do BNG relativa á elaboración dunha estrategia de auga que establezca as pautas a seguir na xestión do uso sostible e responsable dos recursos hídricos do Concello. Ten a palabra Paco Vilareño. Como dicía antes, nós xa o día 8 de agosto presentamos o que era esta iniciativa, non? Unha iniciativa, bueno, que entendemos ambiciosa, é sobre marcar unha estrategia da auga que establezca as pautas a seguir na xestión e, sobre todo, no uso sostible e responsable dos recursos hídricos que temos no noso Concello, non? Falaban agora, e non son capaz de aguantarme, non é unha frivolidade o que decía a compañeira, porque se vostede se pasa polo Pozo Boi se dará conta que o excedente que ten é baixísimo, coa captación queda un pé por debaixo do caudal ecolóxico e, polo tanto, a situación non é para nada de tanta alegría. Eu neste debate tamén me gustaría que non se mezclara interesadamente o que é suministro. Claro, cando se mezcla o suministro e a seca, non? Eu creo que son 2 conceptos totalmente distintos e que, como tal, hai que tratalos, non? E vimos, precisamente, que se esta corporación non é capaz de aceptar que é inasumible e totalmente vergoñento ver como, desde logo, o río Deza ten repetidamente os vertidos que ten e non se fai nada ao respecto, máis que paripés. Nós non somos coñecedores de que houbera ao respecto máis alá de
política de paripé por parte da Administración e que eso xa se faga como, casi parece xa que se asume como algo normal, cando desde logo entendemos que ten que ser todo o contrario, non? Incluso, bueno, entre o Concello e a Xunta, pois vides de recoñecer, non por primeira vez públicamente, que o problema ven da depuradora do Pontiñas. Isto é algo que é así e que, desde logo, como aquí se está falando, pois o cambio climático nos marca clarísimamente o que está por vir. E o que está por vir parece mentira, fai pouquísimo ninguén pensaría que tivéramos este debate, non? En Galiza sobre o problema da auga ou tal, non? Bueno, pois é unha realidade. Quitando o primo de Rajoy e o propio Rajoy, o resto da xente sigue pensando que temos un problema gravísimo de auga, non? E, polo tanto, entendemos que a Administración local o que ten que facer nesta materia é anticiparse e adaptarse á xestión dos recursos básicos ante a seca, ante a contaminación e ante a propia disponibilidade dos mesmos, non? E, por tanto, facemos unha serie de acordos, non sei, no caso do PSOE, dicíades que era inasumible a exposición de motivos, a ver, neste caso, cal é o problema para votar en contra, pero facemos unha serie de acordos, non? Na proposta resolutiva, como é a modernización integral da SEDAR e da rede de abastecemento de augas, facer unha nova captación, a planificación a medio e longo prazo sobre as reservas hídricas tanto para a zona urbana como para a zona rural, un plan específico do rural e inculcar, que é algo que nos parece moi importante, por iso digo que igual fai un ano ou dous, xa non me remonto máis atrás, pensar neste debate, pois algúns cando dábamos, outros vos reíades, pois eu creo que inculcar unha cultura de aforro, non? E de eficiencia destes recursos, pois é moi importante. Por tanto, son propostas que facemos desde o BNG coa máxima posición constructiva para que este Concello se leve adiante. Nós non subimos ás redes un acto vandálico. Nos o que subimos ás redes foi como se pode ter varios días o rego funcionando, con acto vandálico ou sin acto vandálico. E, desde logo, bueno, é evidente que nestas alturas ver que aquelo está verde, pois non é cuestión de que funcionara, como di vostede, 2 días. Por lo tanto, eu, incluso nesta primeira intervención, nin tan siquiera me vou meter no tarde que chegaron a todo, para, desde logo, non darlle un só argumento para votar en contra. Moitas gracias, Paco. Turno para o PSOE. Quen defende? Mario. Bos días outra vez. Ben, todos sabemos e somos conscientes de que o cambio climático é unha realidade. Temos que adaptarnos a él, tomar medidas e aplicar o sentido común. Dende cada unha das administracións, desde cada colectivo, sexa do sector que sexa, cada particular, entre todos temos que reaccionar ante esta difícil e problemática situación. Pero, evidentemente, son as administracións quenes deben facer políticas de concienciación e de prevención. Os vertidos de escuma que se repiten tantas veces non son un exemplo de facer ben as cousas. Haberá que tomar medidas para depurar responsabilidades e que estes episodios non volvan a suceder. Eu son pescador, miren, e tiven a desgracia de ver en 2 ocasións vertidos cando ia iniciar unhas xornadas de pesca. É moi triste, de verdade, ver os nosos ríos así. É que máis o sinte tamén é a flora, a fauna, debido á mala calidade das augas. Augas que teñen que servir tamén para o consumo. Os caudales dos nosos ríos van moi baixos. Como consecuencia, as reservas dos encoros tamén. E non hai previsión de chuvias, nin a corto, nin a medio, nin a longo prazo. Activemos un plan de aforro da auga. A Xunta ten axudas para as traídas privadas, pero é moi difícil acceder a elas. O máximo son 12.000 euros. E non chegan a nada pola cuantía que teñan. Tamén ten axudas Augas de Galicia, pero se non
pois se só cubre o 75% do vestimento e os veciños non poden chegar a eles. Ben, polo tanto, eu volvo a insistir en eso, non aplicar entre todos o sentido común. E como ben dixo o compañeiro Paco na súa intervención, é urxente modernizar a rede de abastecemento da auga. E, por suposto, que os veciños e as veciñas de Lalín sean coñecedores da problemática a través dunha cultura municipal e que a xente poña en práctica o aforro da auga. Que non temos ningunha dúbida de que xa están a colaborar por responsabilidade, por suposto. Por iso demandamos ao Concello políticas municipales contra a seca, modernizar os puntos de captación de auga e o seu aproveitamento, non o seu derroche. Está ben que anuncien novos proxectos, pero que sexan unha realidade, que non se queden só en eso, en proxectos. Estamos ante un problema do máis grave dos últimos anos, e miren que non tivemos problemas. Por todo isto, nos anunciamos que votaremos a favor desta moción que presenta o BNG por considerarla necesaria, importante e urxente. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para compromiso. Fernando Vilariño ten a palabra. Sí, bons días a todos. Sí, todos temos que unha responsabilidade no consumo da auga, no tratamento de non despilfarrar a auga despois que as augas estean limpias. Eso desde o rural hasta a última casa do urbano. É dicir, todos temos a mesma responsabilidade. Nos, por parte nosa, de que o que decía antes aquí dos xurros, Paco, somos responsables de que non haxa escorramentos de xurros, porque a auga ten que valer para consumo de outros. É moi importante eso. Tamén é verdad que non se debe escatimar en gastos de que as depuradoras, tanto de todas as alcantarillados que hai, tanto no rural como no urbano, que estean en debidas condicións para que esa agua vaya o máis limpia posible. Aí é importantísimo que os ríos, que cando os vexamos, aunque leven menos auga, pero polo menos agua limpia. O de menos agua nadie ten culpa. O de menos agua, iso vémoslo desde hai anos, que cada vez os caudales baixan moitísimo, e van seguir baixando. Pero polo menos ver aguas o máximo limpias posibles. E nada máis. Moitas gracias. Turno para Avelino Souto. Ben, señor Vilariño, claro, non sei se vostede me escoitou antes, se non volvo a repetir. Mire, xa está contratado un plan directorio de 185.000 euros para buscarlle unha solución ás depuradoras, co cal non diga vostede que nós non lle poñemos solución porque somos conscientes do problema e estamos a traballar nelo. No que vostedes pon na súa moción e nos acordos que vostedes nos propón, decille que vamos a votar a favor. Nós temos o noso plan, o que vostede propón xa o estamos a levar a cabo, estamos a realizar e con bastante máis amplitud do que vostede propón. E tamén lle pido, e lle rogo que o recolle na súa moción, que, aunque haxa algunha persoa que non faga as cousas como se debe facer, eu fago unha defensa de que os nosos agricultores e gandeiros para nada son culpables da contaminación e que están cumplindo unha normativa medioambiental moi estrita e que a maioría deles cumplen esa normativa como marcan e son os primeiros en coidar no noso rural. Digo por unha referencia que fai na súa moción. Como lle digo, nós vamos a seguir traballando na nova catación, xa temos os deberes feitos dos estudios do que necesita o noso Concello e vamos a intentar poñerlle unha solución para que os veciños poidan ter unha auga suficiente e de calidade. Moitas gracias, nada máis. Moitas gracias, Avelino. Turno para Paco Vilariño. Sí, bueno, desbaratoute a dicir si vamos a votar a favor. Sí, o tema... No, estaba ainda pensando no que dixo antes de que hasta TVG viña aquí, non? Como exemplo. Como se a TVG, vamos, fora un exemplo de algo de imparcialidade. Non, estaba pensando neso. Tiño aquí anotado e ainda non sei algo do shock como argumento, non? Vamos, é da Biblia, da TVG, vamos. Entón, falando en serio, eu, pode utilizar a demagoxia que queira, pero dicir que nesta moción culpamos os gandeiros de algo é mentir. É mentir. Menos mal que hai un gandeiro
que interviu como é Fernando, que desde logo situou o problema exactamente onde nos o temos, non? Entón non me xogue a demagoxia de que culpamos todo o contrario, porque ademais os gandeiros son os máximos beneficiados, desde logo, de que estas propostas vayan adiante. Mire, nun sistema que ten avaliado que igual ten un 30% de fugas e que se perde unha animalada de auga, eu creo que iso dá, desde logo, para actuar xa, dá para ver que, desde logo, temos un problema enorme e que, desde logo, non só temos un problema enorme, senón que é un luxo asiático, sexa o 30, o 15, o 5, dame exactamente igual, o que non se pode é perder unha soa gota de auga. E aí, desde logo, hai que tomar decisións. O mesmo sentido tamén creo que nos ten que avergoñar a todos e a todas os continuos verquidos ao río, non? Por lo tanto, eso, insisto, sigo sin saber da máis mínima, se hai, pois, a Reusen Luz o que digo, sanción ao respeto, non? Eu creo que nos ten que avergonzar a todos e que é algo que casi parece que se asume con total naturalidade. En definitiva, para non facerlles cambiar de opinión, vou ir rematando para que voten a favor e paro aquí, sí, mellor paro. Moitas gracias, Paco. Mire, a verdade é que a moción esta vale para reflexar que o Bloque plantexa unha moción, o PSOE días despois colle a el fai outra parecida chupando a savia do BNG, falo do bloque do PSOE de Lalín. A continuación fai unha moción onde se mete co goberno para que lle votemos en contra, obviamente votamos en contra, porque xa non é moción, é un sucedáneo, é unha moción, e o BNG trae unha moción que, ben, Paco, nos decimos ya todo o que nos parece razonable que sí, pero esa é a quinta esencia do que estamos facendo, é do que queremos facer. Eu xa sei que nunca non lo de reconocer, pero se algo me preocupei neste mandato foi do tema auga e saneamento. Foi do que máis me preocupei, anos luz do seguinte. A bandeira desta vez foi o saneamento. E funda a conselleira foi o primeiro, e mira, teñemos uns problemas graves neste tema. E quitamos ya a consellería o que non lle quitou ningún concello, E a última esta semana licitan 180.000 euros para mirar que fan que a depuradora de votos máis que a depuradora actual é a proposta que nos lle facíamos de facer unha única depuradora para toda. Por tanto, a ver, o tanque de tormentas, o doble do que tiñamos de cartos, o plan director, o plan o que falaba o PSOE de como está o noso saneamento, 300.000 euros que o sacaron eles, agora mesmo o que van sacar, e o bombeo a maiores. Porque o bombeo pedímolo no mes de setembro do ano 19. Pero é que se non o pediríamos daquelas e empezáramos a pedir agora, isto tramitaríase dentro de 4 ou 5 anos. O bombeo eu pedinlle a ETEL o día primeiro que fun a ver. Pedinlle os 3 millóns para o que despois resultou ser o tanque de tormentas e máis pedinlle un novo bombeo que non nos chegaba o que había. Por tanto, se algo somos, Mariluz, é previsores. Outra cousa é que os temas de Palacio van despacio, xa nos gustaría que fora máis rápido, pero naide en 3 anos conseguiu de Augas de Galicia o que nos conseguimos. Por certo, miren os anales da Xunta e miren a inversión que hai para Lalín de augas en xeral, e a que hai para outros concellos de Galicia, e logo divídano por os habitantes para ver o que lle toca ao habitante de Lalín o que da Xunta de Galicia en materia de augas, saneamentos e bombeos, etc. E o bombeo espero que poidámoslo facer no ano que ven, porque realmente nos fai falta, que é moi urxente. Porque o rural, as traídas de augas do rural van ir a menos todas. Tamén temos que facer unha campaña para concienciar a xente que gaste o menos posible, que gastamos moita auga desde sempre. Eu son o primeiro que gasto moita auga desde sempre. Pero, como aquí nunca houve problemas de auga, gastamos, en xeral, auga de sobra. E iso hai que corrixilo. Entón, temos que gastar menos, pero vai a facer falta moita máis. Vamos a votalo, estamos de acordo? Votación, por favor. Votos emitidos 20, sí, 20, non hai abstencións nin votos en contra, polo tanto, apróbase por unanimidade. Imos con un punto por urxencia fora do orden do día, e máis para falar do punto ten a palabra a Tenente Alcalde para explicar por que ven este punto fora do orden do día. Sí,
Sí, este expediente é unha modificación... Ponte cerca do micrófono, por favor, que non soe. Este expediente é unha modificación de crédito con destino para investimento de reposición nos parques infantís do casco urbano de Lalín. O motivo de traela a este pleno e para que entre en vigor é para ter en condicións óptimas como merecen os usuarios que son os cativos do noso concello. Esa é a xustificación porque traemos a urxencia. O razón de traelo fora do orden do día é porque non tiñamos o expediente elaborado a tempo, o sea, non é que non o quixéramos traer, é que sabedes que técnicos temos os que temos. Un dos problemas desta casa é unha escasez de personal tremenda, acuciante, non de agora, senón desde sempre. Dadevos conta que estamos rexindo 30 millóns de presuposto co mismo personal de cando tiñamos a mitad. Por lo tanto, é normal que haxa estes problemas. Entón, nós queríamos ter feito o expediente, pero non demos feito hasta ahora. Entón, mentre non o fagamos, a intervención non lle dá trámite, e, por lo tanto, non podemos traelo antes. Entón, ben fora do orden do día, non por negligencia nin deixadez nosa, senón que non o demos preparado antes. E como estamos no pleno de agosto, queremos adiantar un mes para poder arrexar os parques infantís que hai en Lalín, que boa falta lle fai. Votamos a urxencia primeiro, se non vos importa. Votemos a urxencia. Vale, esa parte tamén non sei. Sí, pero o personal é o mismo, o personal é o mismo. Esa é a putada. Ben, falta un por votar, que me falta aquí. Ti? Ah, perdón. 20 votos emitidos. 20 votos emitidos, si 20 aprobase por unanimidade. Imos a fondo da cuestión. Bueno, está explicado xa, intervencións. O importe, non sei se... O importe, de canto é o importe? Sí, a ver, o importe que hai dous informes no expediente. Un é un informe externo sobre o estado de conservación dos parques infantiles e outro é un informe dun técnico municipal da valoración da reposición, que é dun importe de 18.142,74. Basicamente son os bancos que están rotos, as madeiras, basicamente a madeira, fundamentalmente. Ben, Paco. Nada, moi breve. Sobre o tema estamos totalmente a favor, pero claro, nas formas non. O que, con menos de 24 horas que se nos dé un expediente, me parece, eu creo que, e aquí falo, se algún lle parece mal que o diga, pero casi en nome de toda a oposición, eu creo que somos moi flexibles con eso, casi demais. Pero, joder, o que pedimos é que nun pleno, que obviamente ten cousas importantes que estudar, que non se nos meta menos de 24 horas un expediente. Eu creo que o mínimo de respeto que tedes que ter. Insisto, desde o BNG imos votar a favor, pero creo que non é unha... Vamos, aquí non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez. E é o que pido. Eu xa pedín disculpas e xa dixen o que pasou, que é verdad, que irá do reconocer ou non. Non o demos preparado antes, punto. Entón, que nos quedaba a opción de convocar un pleno extraordinario, que é unha machada, ou esperar para outro pleno e perder un mes. Vai este que non ten ciencia, entendes? Pero se chega a ser outro que ten ciencia, pois menuda coña. Bueno, menos mal que non ten ciencia. Home, non. Eso é. Alba ten a palabra. Nada, eu vou ser moi breve. Nós imos votar a favor, pero non antes en lembrarlle como no ano 2018 vostedes votaron en contra dunha modificación de crédito para facer o parque infantil da Corredoira. Lograron impedilo xunto co Tránsfuga e houve que facelo co plan Concellos máis tarde. Agora decátanse que é un bo parque, que ten moito uso e que está moi ben. Esa era a oposición que facían vostedes, votar en contra dun parque infantil, e esta pola contra é a que facemos nós. Por outra banda, concordo con Paco no tema dos expedientes que se nos entregan a deshora, por decirlo dun xeito suave. E remato dicindo, que esta é unha modificación, como xa se dixo, para arranxo dos parques do pobo, e que agardamos que no rural tamén se arranxen, que hai algúns que están bastante deteriorados, e que nas parroquias onde non os hai, pero, sin embargo, sí que hai cativos que poden disfrutar deles, pois se trate na medida do posible de instalalos. Ben. Gracias. Compromiso? Non. Ben, vamos a votalo. Moitas gracias. E nada máis. Votamos, por favor. A fondo da cuestión.
Vai batir o récord e debían ser así todos, que che parece? Porque dicimos lo mismo con menos tempo. É a miña opinión, vamos. Votos emitidos 20, si 20, apróbase por unanimidade. Punto último, rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Sí, Paco, ten a palabra. Perdona, espera. É que non che dei a... Si ten que ir. Non foi culpa miña. Vai, hoxe que foi todo ben? Vale, xa vai. Xa vai. É sobre o tema do Xesús Golmar, sobre os patios. Bueno, obviamente, aí houve varias denuncias, tanto de Compromiso como do BNG, respecto a que as obras estaban totalmente paralizadas, obras que van e que se reiniciaron a 2 días despois de facelo nos público. A situación alarmante, porque era un escándalo que se deixe pasar o verán para non facer as obras e que agora empece o curso escolar sin os patios. Entón, a contestación que recibimos desa denuncia que estaban en constante comunicación coa comunidade educativa. Que entenden vostedes por comunidade educativa? A AMPA é mala dirección, é dicir, o que é o Consello Escolar. Ben, as miñas informacións é que vostedes, a día de hoxe, non falaron coa dirección do centro. Pois eso é mentira. Non, pois eu asegurolle que non hagas unha chamada de vostedes para ter unha reunión que non se mantivo. A día de hoxe, a dirección do centro non ten ningunha soa comunicación por parte de vostedes, ningunha soa. Igual a AMPA, porque é unha AMPA que non sei, é unha AMPA que debeu cambiar respecto a nós, que con nós era moi exixente e que agora non se pronuncia en nada. E con nosco tamén. Sí, con vos era unha maravilla. E claro, o que me parece terrible é que un goberno, ante unha situación tan grave como esta, non se digne a falar coa dirección do centro. En fin. Ben, alguna pregunta máis? Sí, Alba. Perdón, Alba. Perdón, espera. Tes a palabra. Ben, primeiro as preguntas e logo os rogos. Ao concelleiro de Deportes, Abelino Souto, cantos días estivo a sala de ximnasio do Lalín Arena sen monitor, ben sexa de mañá, de tarde ou durante todo o día? Cal é o motivo de que non haxa monitores na sala de ximnasio? Canto tempo se vai prolongar esta situación? Como pode resolver un usuario as súas dúbidas ou recibir asesoramento sobre o exercicio físico se non hai persoal profesional a quen consultarlle? Recibiu queixas por este motivo? Rogos. Rogámoslle que poña solución ás deficiencias que sofren a iluminación as pistas de pádel, pois levan tempo con fallos que impiden a práctica axeitada do xogo. E último rogo, rogamos que corrixan os volardos que están a poñer na rúa Maruja Gutiérrez para que non queden coas esquinas vivas. Gracias. Turno para Compromiso. Rafa, ten a palabra. Sí. Bueno, primeiro, pregunta se o Goberno considera ou non un fracaso que, despois de 4 ou 5 anuncios, máis de 3 anos despois, as obras do Golmar estean sin facer. Segundo, a que se debe, que non sei se queren contestar a isto ou continuo. Segundo, por que non se dan datos de como está funcionando o Amazon de Lalín, alias Mercalalín, altas, baixas, se hai algún tipo de enquisa sobre os usuarios, se están contentos, tanto clientes como empresas que están adscritas. Terceiro, se non lles dá un pouco de envexa, supoño que envexa xa, que o Concello da Estrada hoxe anuncie que contrata por 75.000 euros unha ambulancia que é o que vostedes aproximadamente empregan en orquestras. Unha ambulancia para salvar vidas, polo que teño que felicitar, por certo, ao señor alcalde da Estrada, que de momento, polo que sei, sigue sendo do Partido Popular. E para rematar o turno de preguntas, hai un coñecido episodio de presunto hurto de material en unha obra municipal. Non sei se o Goberno de Lalín ten algo que dicir ao respecto ou forma parte da paisaxe. E se lle consta que puido haber outros episodios semellantes, non digo dos mesmos interfectos, a mellor de outros. Se lles consta, esta é a pregunta. Nada máis, moitas gracias. Ben, podíalle contestar a todas as preguntas que me fixo sin dudalo, sin medir nada.
pero simplemente algunha creo que non procede contestarlle, por razóns obvias, salvo que queira que yo conteste cunha resposta que non lle vai a gustar, entón, agora que tuvemos un pleno plácido, nin de broma quero facer eso. Por lo tanto, con respecto ao Golmar, nós fixemos todo o que estuvo nas nosas maus, e fixémolo ben. E a empresa adjudicataria ten problemas como teñen todas. Todas, ou casi todas. Hai problemas de materiales e hai problemas de subida de paste. Entón andan xemendo por aquí porque non suministran o material, pero incluso empresas solventes como Acciona teñen problemas de material. É dicir, nos aí, por exemplo, ahora teñamos que ter rematado o cambio das luminarias de LED en todo o Lalín. Sabedes por que non están rematadas? Porque non hai suministro. A Acciona, que non é un cheiñas calquera, que é unha gran empresa, a Acciona non lle suministra un material para poñer as farolas LED. Entón, sí, fixemos un incremento, e unha empresa ganou o concurso, e esa empresa tuvemos unha reunión, que eu son precavido, e sei de que, como é o percal, un representante da empresa, o dono da empresa, que se comprometeu a facelo en tempo e forma, e da forma que se comprometeu, onde estaba a directora do centro e onde estaba a dirección da AMPA. El comprometeuse a facelo, parece que agora está rancheleando, bueno, bendito sea Dios, pero o problema é que, a ver, os problemas das empresas non é nosa culpa, ou cando queda desierta unha obra como quedou a do Dusi. Despois, no, pero eso supoño que cumplirían todo, non? Non hai que emitir un informe, perdón. Ten que estar acreditado. O expediente está aí para a vista e como a todos, como a calquera outro. Vamos. Informe de solvencia, as empresas poden ter informe de solvencia despois. Ten que ter a capacidade económica e a capacidade técnica. Estou falando como técnica de contratación. Hai problemas ca contratación por culpa dos prezos e por culpa de que non hai suministros. Os prezos é un problema e os suministros é outro. Porque estou poñendo o exemplo da Acciona, que non é sospeitosa e que non ten suministro para poñer os LEDs que faltan. Entón, bueno, están nos poñendo estes días a toda a pastilla, supoño que os poñerán. Eso con respecto ao Golmar. Eu espero que se faga, pero está a dificultades e nós das empresas nós non somos responsables. Ou teño que recordarlle cando vos contrastastes a unha empresa que se chamaba Nexia ou algo así. Nexia non, Nexia. Era Nexia, a dos arcos. Xa ves que empresa era. Pois cumplía con todo, pero non facía o traballo. E nós colleunos outra obra a Lanmaceira e perdemos parte dunha subvención por culpa dela. Era o plan marco, acabouse o plan marco, o tipo non a fixo, ti non das feito, non os podes votar sin os plazos reglamentarios, é dicir... No, perdóname. Aí, perdóname, pero Paco, os tempos non teñen nada que ver. Non os reconocerás nunca. Os tempos non teñen nada que ver. Cando che toca unha empresa fastidiada, sí, pero ollo, os tempos son distintos os de agora de antes, Antes non había problemas de que facías un presupuesto. Sí, pero antes non había os problemas de que un proxecto que facías hoxe, no, pero non hai... A diferencia é que non hai o problema de que agora, cando se fai un proxecto, ao cabo de 6 meses o proxecto está obsoleto. Antes un proxecto dun ano ou dun ano e medio ou de 2 valía para adxudicar. Agora non, por desgracia. Entón te encarga o proxecto hoxe e cando o licitas, pois os precios disparáronse e, bueno, e collen as obras polos pelos. O cementerio vai polos pelos, ben vedes que a empresa primeiro que ganou renunciou. Por algo sería, porque non é rentable. Bueno, ojalá se estabilice máis. E logo, unha resposta con retranca. Home, o Amazon Lalín, empezástelo vos, que iba metido no Dusi, A aportación grande, todos os concellos quixemos facer un Amazon local. E todos tuvemos o mesmo problema. Ben, rematamos o pleno, moitas gracias. Gracias, secretaria. Muy bien.